Moi boas, benvidos, benvidas, benvides. Hoxe temos con nós a Gabriel García, Gabi con 3 is, G8 en calquera das súas redes, coido que en calquera, non? En calquera das túas redes, En é o mesmo nome. todos os around the world son aí, así. Que ben o facedes os modernos, me cago na hostia, macho. Eu puxenlle 14 nomes a cada cousa en É todos os que lados. Temos marketing con aí. nós a este macro creador en Twitch antigamente, antes da súa época opositora, e posteriormente tiktoker de moito éxito tamén. Pero antes de chegar a esas preguntas que todo o mundo está agardando, porque todo o mundo agarda as 3 primeiras preguntas da Lobeira e despois conectan o directo e marche, pero as 3 primeiras preguntas son máis importantes que fago. Entón, vou ter que empezar a poñeras unha ao principio, outro medio e outro ao final. A ver, sabes? A ver se así. Vou que chorrón son. Pois voulle dar as grazas, primeiro de nada a Sabe_Lita, a Sabe Lita e a Isabelita. Diere65 polo novo seguimento. Xa somos 474 almas aquí, 474 almas na canle, e 6 suscricións. Aí está. Aí está. Fuego Non dá aí, para vivir, lume. pero para un Nome mecheiro, algo. ao mellor, para algo, para un cigarriño, 2 soltos, algo, si volver a fumar, si se dera o caso. Moi boas, Diere65, e agora sí, Gabriel, agárrate os machos porque vouche facer a pregunta de preguntas. Estou agarrado. Vale, a ver se copiache ou non. Saben os chícharos? Sí. Non lle fago ascos, eu como de todo, eu son de Budente, Menos, De verdad, non sí, xogas con eles, nin sequera xogas con eles. non. Eu a única comida, a Mm, única A comida, única. a única Cuidado aí, agárradevos. que non é porque non me guste, é que si non está, sí, non, é que é a única que pode apartar son as fabas. En serio? Mm. Entón ti coa fabada e co caldeiro asturiano, co pote asturiano, nada, non? Fabas non. Hostia, macho, fabes con almejas, Como Dios. como O que te estás perdendo aí. Como garbanzos, lentellas, fabas, non. Non probache nin sequera a probar a Champions League da faba galega, que é a de Lourenzá. Nin Non. sequera iso. Eu por min, Eu vina aí atrás a 15 euros o kilo. Ollo aí, que paga a pena plantar uns pés. 15 euros o kilo. Faba de Lourenzá, sí. Entre Pero 8 e 15 euros, sí. Pero que ten a faba? Ai, non sei que trae. Non sei que trae no fondo do saco, pero... Ollo, Me cago en diola, 15 kilos. Hai que ir O a sea, 15 analizar euros o kilo, Hai que mirar de plantar uns pés. Vai ser iso e a tinta, de impresora, vai ser o ouro do futuro, vai ser. Iba che dicir eu. Entón, mólanche, pero tampouco é unha cousa que digas ti, vou comer chícharos que me saben. Sí, pero os Sí, chícharos cómelos. con xamón e así, tío, hostia, tío. Están brutales, tío. Mira que nos di aquí a corte do director que a faba de Lourenzá é unha estafa piramidal. Pues Xa está. Os NFTs galegos. Sí. Hai que invertir aí. Hai que dicir A ao Willy Rex. Isaac González que mire a ver de facer algo coas fabas de Lourenzá, que se deixe de tanto Bitcoin. Outra das preguntas que adoito facer nestas conversas da Lobeira, vale? É a típica e tópica praia ou montaña? De que eres máis? Que che tira máis? A min esa pregunta sempre me reventou, porque, a ver, eu Pois crieme mira, no... que ben a caída, Así que a primeira xa. É que a ver, eu son moi de monte, máis con jabalí. Eu criei-me como un jabalí. Criei-me comendo terra. Pero gústame moito a playa. Pero mola xa a Moitísimo. praia, a pregunta que sempre fago é, porque eu non me quedo só con praia ou montaña, praia, vale. No. Aquí imos preguntar a fondo, é dicir, eres de praia, de chegar á praia e bolsa nevera, cortaventos, comer na praia, quedar cacha ata a cea? Tampouco No. nos quentemos. Eu son, Eh, a ver, se vou comer á playa, eu si que levo o meu tupper eu xa comer bueno, na praia toallas, non tal. contemplo. O sea, eu sí. Eu teño o meu tupper, tal, vou pola mañán, como, levo así, pero son 4 detalles. Encántame o que é bañarme, tomar o sol, sobre todo o de
despois de o pós-playa, a sensación esa de pós-playa. Sí, o fresquiño, o fresquiño. Eu recordo ir a Valdoviño e ter un día de sol, pero caralludo, Eso. ter que levar a sudadera para sair, sabes? Ter que levar o suadoiro para poñelo a sair da auga e abrigarte un pouquiño E, mentras... ese ali, ese momento de chegas, vas á taberna, tomas unha 1009, despois da pós-playa, méteste unha ducha, e despois vas á festa. Ese é o día redondo, coas areiñas aínda pegadas nalgures. Maravilloso, maravilloso. Con areiñas aí no Sí. celo aí. Sí. Claro, Eu- indo a salitre aínda. Dios! Teño salido da playa e ir de E xa festa. sido e xa de chorar, e agora vouche dar aí onde che mola. De chorar xa sería que chegues ao toldo e teña o do toldo ali unhas brasiñas e un pouquiño de costela de porco aí botada, Dios. botada aí a facer, e que che Eso é diga, un pinchiño maravilloso. Eso de sería- churrasco, un pinchiño de churrasco e xa choras Eso xa ali. sería maravilloso. É que, Dios! Sabes? Precisamente falábamos onte de dietas veganas, moi ben traído iso. Outra das cousas que adoito preguntar, e xa paro con estas preguntas tópicas, vale? Aldea, vila ou cidade, entendendo a aldea como núcleo pequeniño de poboación, vila, esa cousa que quere ser cidade pero non o é, e ten todo o encanto das aldeas e os servicios de algunhas cidades pequenas, ou cidade entendendo como as catro capitais máis a capital de Galicia. Entón, con que te Pois, quedas? mira, eu fun criado nunha aldea, tama. Obviamente fun criado nunha aldea moi pequeniña, en Rois, pero levo 3 anos, ora vou facer 3 anos vivindo na estrada, son moi fan destas vilas. Vilas, entendo que eso, non masificar, non me eu a ciudad non podo con ela. Eu a ciudad sí que non, descartado. No, é que eu cosmopolita non Eu son non para nada. podo nada, tío, que non podo E ese iso ajetreo, non? É iso que debemos dicir que o que nos comentaba hai tempo xa o Luís Iglesia, que dicía que dentro do que cabe todas as cidades galegas teñen moito da aldea, no? Teñen esa parte das aforas que sempre ten o típico cabanuco do paisano aí que ten unhas galiñiñas, uns rejiños plantados de algo e tal. Sempre. Eso sempre vai haber. De feito, para min Santiago non considero como unha ciudad. Santiago é unha aldea grande. É que parece, que verdad, é que sí, é que ten ese rollo aí de ten os barrios tan diseminados, salvo o centro. Efectivamente. Ten a zona nova moi separada do centro e despois ten eses barrios tipo Xulacasa. Eu teño unha amiga que é de Xulacasa e é de Santiago, pero claro, ti estás en Xulacasa e non é Santiago. No. E se te vas non a te Santa sintes en Cristina de Santiago. Fecha, vaste a Marrozos, e vaste por aí, esa é unha aldea pura. Estás en Santiago de Compostela. Pertence a Santiago. Sí, é que iso. E É como pagas irte en Ferrol. por Santiago. Claro. Pagan o mesmo que os do Santiago Centro e pasalles o camión unha vez á semana. Eso é o que jode. Pasa en Narón tamén, non hai que ir tanto, non hai que ir a tanta capital. En Narón pasalles o mesmo. Os de Narón Centro pasalles o camión todos os días e os de Pedroso, que tamén en Narón, pasalles unha vez á semana e hai protestas veciñais. Home, normal. Dinos aquí Diere 65 que dis, a estrada está moi ben, ten todo cerca menos Ourense. Pero quen vai a Ourense, claro. A ver, eu te digo, Dicía yo a Xangue F que era a estrada nin auga, dicía. Sí, porque é de Lalín. Dámoslle a boa tarde a Fedellus tamén, que anda por aquí. E agora vouche lanzar unha pregunta que nas últimas conversas estou lanzando. Témoslle que dar unha volta a esta pregunta de todos modos, pero vouche lanzar así de primeiras, porque é así moi mística, moi interesante. A min parece interesante para empezar unha boa conversa, empezala polo principio, no? Que eu non son nada aleatorio para estas cousas. Entón, estou metendo rollo mentras chego a ela. Entón, vouche lanzar, a ver si... Pois non entrou na... O diario ese tamén é da estrada. Tamén é da estrada. Sí, porque era suscritor, aparte, el foi o que montou, perdón, Diere, que eu teño unha memoria de peixe, pero creo que foi el que montou o servidor de GTA Roleplay en galego. Ou foi un dos fundadores. Vai a pregunta.
Recordades o inicio, é dicir, os primeiros recordos, os primeiros cheiros, as primeiras imaxes. Se vos concentrades, pechades os ollos, sodes quen de ir a ese sitio onde pasabades os mellores intres das vosas vidas. Onde era? A que eu lía? Que se escoitaba? Onde era, Dios. Gabi? Onde era aquel sitio, ese sitio que lembras de primeiras? A casa a casa de miña abuela, tío. A casa de tua avoa? Sí, o sea, eu creo que pasei aí e paso. Por moito tempo. Pasei e paso. Esa sensación mira, eu teño porque ides saber un pouco máis de min, eu non son non suelo contar así moitas cousas e tal sobre min, para mí esa é unha cousa de min. Eu e a miña familia somos moi familiares, pero non desa familia que é agobiante. Sí, que se unen todos os fines de Eso, semana. pero temos esa sensación de cando se nos unimos, faise moita festa, moito tal. Sí, Eu, de feito, eu a miña avoa, que debo de visitar, e o meu avó, que están vivos, os dous, que sorte. vou a visitar, o sea, non debería de ir moito máis, Non pero, vas tanto como deberas. como debería, pero o vínculo é moi Segue aí, forte. claro. Pero aparte que é moi forte, sabes? O sea, non é como meus pais, ou claro, agora non vivo con meus pais. E meus pais ao mellor vexos en 3 semanas, O sea, ou un mes. Isto é por iso ali, estou vivo. Ou tamén meus pais son moi sociables, o sea, teñen os seus amigos, tal, pero é cando facemos a festa, e entonces, sobre todo cando chega o verán, comer fora, facemos moita festa, moito é moita temos a verbena na Moito sangre, non? mola, pero moito Si, mola ese rollo, si, de non facela así moito tal, pero sí, é o que di aquí un pouco Fedellos, que di, esas familias son as boas, no? As que non teñen as que non teñen un alto mantemento. Sí, é que é certo, é Eu que mira, é moi triste isto que vou a dicir, pero eu, por cousas de traballo, eu comecei moi novo na Marina, no? E claro, ao principio non había móviles nin hostias. Eu penso que tiven o meu primeiro móvil, gañara o meu tío, que é o mesmo número, teño o mesmo número dende aquela. eu Gañara o igual. meu tío no Supermartes no ano 97, creo. Hostia puta. No ano 97 gañara un móvil no Supermartes. E meu tío dixo, palabras textuais, non vou dicir o nome do meu tío, pero dixo meu tío: "Y yo para qué quiero un móvil? Llévalo tú, pagas el cambio aí de tal y lo llevas tú, que yo para qué quiero un móvil". Mira, hoxe alguén dicindo, yo para qué quiero un móvil. Papá, yo para qué quiero un móvil. Efectivamente. O neno está mal, María. Pois dérame, o sea, fixéramos o cambio aquel tal, pero eu claro, co rollo de que estabas por aí a navegar e o mellor estabas 15 días no mar, non podías chamar. Entón, claro, afixéronse meus pais a recibir chamadas aí cada 10, 15 días, 10, 15 días, logo eran 20, logo mellor era un porto sí, un porto no. Cousas así que pasaban, no? Íbase facendo tal, chegamos a puntos de utilizar esa frase americana moi ben traída que é no news, good news. Entonces, se non hai noticias, son boas Son noticias, boas. entón, mamá, ti tranquila, se non te chega a noticia de que estou mal, é que estou ben. E era iso. Esa frase chegou a provocar que, estando destinado agora últimamente, hai 3 anos, hai 4 anos, nos Países Baixos, de 3, 4 meses sen chamar a casa, sabes? Ao mellor sí, eu estaba facendo cosas en redes, entón ela ao mellor mandaba un raposiño destes con ollos de corazón e cousas destas A no min. Facebook, pero pouco máis, sabes? Pouca máis interacción había. Entón, mira pa aí. Digo, entón, con esa familia, no, de pouco mantemento, como Sí, decía aquí o ese, era a casa da túa avoa, dixeche, no? sí, é Onde? que ese De cando ese estamos falando? buah, de sempre. Época verán. Verán, eu que veño porque eu teño un primo que é de Bilbao, e paso todos os veráns na casa de miña avoa. Ujú. Ven esa familia que teño en Bilbao, é como que é como unha continua, non sei como explicalo. É que non
Eso aí miña abuela traéndonos, o sea, porque miña abuela é a raíña dali, é a matriarca. E claro, ten que ver aos netos mantidos, eso sempre, pero eu creo que todas as aboas Eu teñen penso que é mal da avoa e de que mai, mal a boa, sí, sí, sí. Bota máis. Bota, Bota máis, non bota, quedes con fame. e aparte que cociña, meus avós emigraron a Francia, e claro, Joder. miña avó cociña, a ver, é porque non é porque sea miña avó, pero gracias a abuela por enseñarlle a meu pai, porque é a nai do meu pai, a cociñar tamén, porque meu pai, Cociña virulé, non? buah, Jova. é meu padriño, que é o irmán tamén. Pero claro, teu pai ao mellor de neno ainda che facía algunha vez fabas. Pero Non tua me fixo avoa non. fabas nunca, nunca, meu pai Pero nunca tua me avoa faría sí que eso. non chas facía nunca. Nunca. No, Eu penso... miña avó é, mira, a día de hoxe, mira o mimado que me ten, 30 anos. Ojo, vamos a ensinar, 30 anos. Nas navidades, o normal é comer bacalao con patacas cocidas, Bueno, a min, coliflor. ollo, agora che conto eu. A min, teme un bistec con patacas fritas. Eso fixo a min, miña sogra, hai 2 Nadales. Ollo, E teño 44. Pero que mola. Dios, tío, mola Sí, moitísimo. eu De doulle moi feito, ben a miña sogra. é que, joder, bueno, pues tamén debe ser amor de sogra, porque a mía tamén. Boa aí. De feito, Claro. cando Que cando fai- coñecen o jado. Efectivamente, de feito, Xa a min está. tamén me ten, a que min teño mal criado, teño moi mal criado. Sí, joder, tío, que eu vou facer? Esas cousas pasan, Eu deixome mal Oes, criar tamén. cando che deu... bueno, a ver, espera, agarda, que nos falta unha. A que ulía? A comida ou a que? A A comida. que ulía? Cal A era comida. ese olor que diste? Buah. Cheiro a este calor, porque hai un olor cando anoitece, ese noite de verán, hai un olor característico Que cae un pouquiño ese sí, orballo, ese orballiño que queda na erva. é o olor a comida. Dios, Carambas. a min E ceiña fora aí na fora, fresca, como di miña mãe. Sí, aparte meus avós teñen unha mesa e uns bancos de pedra grandes dentro da casa, o sea, dentro da casa non fora, joder, dentro non. Sí, di aquí Xanguefe como a A erva erva seca húmida. sí. Este cheiro que saca a erva Sí. seca, sí. Se sabedes de que falo, se sabes. Sí. Sí, no, moi identificable. A min tamén me ule así na casa. Sí. Oes, cando che deu, en que momento, no? Foi ese momento no que, como os artistas din, mamá, quiero ser artista, no? En que momento lle dixeche na casa, eu quería facer maxisterio infantil? Como foi ese momento? Como chegache aí? A maxisterio infantil, pois eu sempre tuve unha... Sempre me gustou cuidado hacia as persoas nese aspecto. Eu, de feito, a miña profesión frustrada, por dicilo así, que é medicina. Estudiar, pero orientada á pediatría. Era, Vale. espera, tiño un sector oculto. Ou era pediatría ou era médico forense. Carallo. É un pouco turbio, sí, pero era... Sona moi oposto todo, a vida e a morte, pero... Sí, pero son dúas especialidades aí bastante curiosas, sí. Eu teño un colega que acaba de sacar medicina forense. Acaba de facerse criminólogo, non forense, criminólogo. Claro, eu sempre fui un estudiante que eu levo o ADN tan famoso que hai agora, que é o ADN Real Madrid, que todo Dios dá por perdido ese último minuto, pero o partido acaba cando pita o árbitro, non? Claro, Eu estou aí. Eu estou aí sempre. Nunca fallei, pero sempre estou aí. Nadie dá un peso, pero aí estou. E acabo conseguindo o meu objetivo. Que pasa? Que eu, medicina, eu tuve un segundo de bacharelato moi frustrado. Primeiro foi sobrado, pero o segundo foi moi frustrado, foi moi a trompicóns, saqueino, a primeira tamén, pero a nota media se foi a la mierda. Vaya. É claro. Tiñes que ir fora facelo, o mellor. Mira, foi como
foi un momento moi petei, de feito, fun ao psicólogo, estaba super agobiado, super, non sei, foi unha época bastante. O segundo de bachillerato machacoume bastante. E incluso a selectividade xa fun en xuño, mal, xa tirei, xa tal. E como estaba así, tamén a docencia estaba aí tamén na Sí. miña lista. E entonces, dixen, vou facer o ciclo superior de educación infantil, e depois xa farei a carreira. Efectivamente, fixen o ciclo e depois a carreira. E nada, meus pais sempre apoiándome en todo, como a ver, non creo que me apoyen se fora narcotraficante, pero pero bueno, Oes, sí. Ahora que fixeche o símil ese co fútbol, no, de sempre estou aí, tal, non sei que, vouche facer unha pregunta, así, ben tiradiña, no? Cal foi ese momento, Xulio Salinas, no que aí estabas ti mirando na área e de repente apareceu a pelota, tropezache con ela e foi botando e entrou gol. E dixeche ti, toma! Esa cadrada que diste, Mira. sí, gol, gol, sabes? Vouche contar unha historia. En segundo de bachillerato, de feito. A min nunca me quedaran, nunca fun a setembro, só fun en terceiro de ESO, o sea, fun un chaval que sempre me seguín moito a min mismo, non? Machacábame moito. E cando chegou o segundo de bachillerato, véxome na primeira avaliación, quedanme 6. Hostia. Na segunda, 7. Unha barbaridade. Cuidado aí, eso é de baixona, Na terceira, limpas. Todas. Que pasa? Que no instituto onde iba eu, se lle pode chamar eso, porque era o seminario menor de la Asunción, en nombre del Hostia, Padre, del Hijo, ibas ao Espíritu seminario Santo. menor. Efectivamente. En Ainda a día quixérame de hoxe. catar para unha historia desas, pero sí, Ai, sí. Dios mío. Bueno, teño anécdotas aí. Pero o rollo que facían como se aprobabas, había profes que se aprobabas o último examen, porque os últimos exámenes era casi todo temario, era todo temario. Entonces, como se aprobabas, adiante. Sí, Xa no, che eso daban era por en toda a aprobado. ESO, porque eu fixen a ESO, era a avaliación continua, Avaliación que di aquí continua. Xan. Sí, entón Avaliación continua, na sí. terceira avaliación recuperabas a segunda e a primeira. A súa en primeira. Vale, Sí, pero era sí. super hardcore. E o de bioloxía Mía, eu non din bioloxía nunca. é que eu fixen ciencias da saúde. Aparte, mira, o modo hardcore que fixen Cara, home, por letras non farías se querías ir por medicina. por doble vía. Tiña unha asignatura a maiores. E claro, tiña física, química, matemáticas e bioloxía. E o de bioloxía facía exámenes todos os días. Todos. Todos. Non había clase. Todos. Si, prepararos para a selectividade. E no momento no que aprobaras aprobas automáticamente a asignatura. Hostia, o sea, habían ser vos os exames, entón. Sí, pero, hostia, sí. Eu aprobei o último. O último do último. Eso foi o momento día, Salinas. É o día da cena de graduación. Ven onde min, Cuba Libre na man. O profe, eu non. Bueno, non sei. E venme dime. O profe, sí. Ti non, ti estabas a augas. Sí, tú chapas mucho, verdad? E dixenlle eu. Fajo que podo. Fajo que podo. Estou aprobado, porque non se sabían as notas. E fixose e dixo. Que de sonrisa, sí, de cabrón, Pero veo un tutor aquí, don José Luis, un cura, era cura, van a mí e dime, vas a llevar una sorpresa muy buena el miércoles, que era que no daba as notas. Eu. Que cabrón. É que eu aí diría, que cabrón, suspéndeme fijo. No, a ver, se que o dixo moi buena, aparte eu fiábame del, pero de biología, ollo, que... Aí está, Claro. Joder. Un win-win. Entón, ese foi ese momento, Xulio Salinas, que ti estabas aí na clase cando dixeron, Gabi,
aprobado, e dixeche, merda, no, digo, ven, opa, aí. eu víame, Estes momentos que estás con merda na boca dicindo, merda, tío. Pero E resulta que que non, que a verdade é que esa última avaliación, eu son un ave nocturna, Eu traballo de noite, o sea, eu son Hmm, son de noite, eu son nocturno, sempre estudiei de noite. hmm. Esas noites foron intensas, foron intensas. Foron intensas. Dixera, cando estaba en segundo bacharelato, carguei, porque eu facía boas chuletas aí a veces, non? Guai, E non acolléronme. Hostia. Non se pode. E de repente estaba eu Oh. aí todo recreado dicindo que ben, xa está, xa estou rematando aquí o meu examen de matemáticas, tal, non sei que, e ven o tipo, acórdome ben, e vou non mencionar porque era un tipo moi guai, o Pujales. Venme Pujales aí, saca a pluma, ademais era pluma destas de tapiña de rosca, sabes? Saca a rosca, así, pero así, diante miña, así. Eu vendo aquí a pluma, ¿no? Aquí ao lado, eu así Sí. escribindo, e vendo a pluma aquí ao lado como lle sacaba a tapa. Colle a pluma, retira a folla de diante miña e pon arriba, copiou. E pecha a pluma, sabes? E cando acaba o examen, dime o tipo, xa sabes que vas a recuperación coa primeira e coa terceira, ¿no? Porque isto foi na terceira. Eu tiña a primeira cargada con 4,9, porque además é que Buah, tío. con 4,9, 4,92, sabes, cousas así. Dime, vas coa terceira e coa primeira. Bueno, pois primeira e terceira avaliación estudiando a noite antes, sabes? A noite antes, cafetera enteira de café, así das primeiras veces de café solo, tal, non sei que. Cheguei ao exame para poñer aí de Francisco. Aí, tuven que apoiar así. Tuven que apoiar o outro dedo para que non me temblara. Estaba así o boli, sabes? Ibas na llama. E saqueille no exame un 9,2. E dixome, non, Hombre. como é recuperación vouche poñer un 5. E quedou en matemáticas. Bueno, Pero saqueille un 9,2 nas dúas evaluacións. Sí. ese esforzo non se valora, Ese esforzo non se valora. Eso non é un 5, tío. Eso non valora ninguén. Tampouco me acordo de moito, do que estudiei aquela noite. Vou enganar, Bueno, imos saludar aquí a un membro do corpo tamén de profes, aquí a Madia Lebu. Boas, algúns enganchámonos ao Twitch cos directos de Gabi, lembranzas. Oh, que bueno, gracias. Mira pa aí, pois eu non traballo nin día nin de noite, dicían nos Diario 65. Hai que traballar, Aquí a Madia Lebu, caso cerrado. A ver, Caso Gabi, cerrado. para cando un stream? Esta hai que facer. Pero esta vamos a tocar máis tarde, máis tarde. Porque imos agora, porque este home ia para médico forense ou para pediatra. Pero quedou a cousa aí en tentativa, non? Ou que? Entre medias. Entre vías. Entón como chegache? Como chegou ese momento de dicir, pois, vou para a educación infantil? Pois a docencia xa tamén foi outra vía que tiña aí e decanteime por infantil. Tamén tiña un magisterio musical, pero despois o magisterio musical xa desapareceu, só había infantil e primaria. E sempre foi, tirei por infantil e é verdad que gustoume moito. Teño que dicir que o ciclo está moito mellor que a carreira. O ciclo para que che capacita o ciclo? Para a escola infantil, de 0 a 3. O primeiro ciclo de educación infantil, 0 a 3. Escola infantil de 0 a 3, é dicir, Sí. nenos de prácticamente algúns de cuna incluso, non? Sí. Vale, e despois a carreira xa é para educación infantil ata canto? Ata A 3-6. Vale, de 0 a 3 e de 3 a 6. Sí. O sea, que os estudos van en función tamén da idade, é dicir, ti estudias un FP ata 3, non? O sea, as primeiras memorias do meu neno pode ter tranquilamente un rapaz que fixo un FP sin moita máis formación, pero xa de 3 a 6 xa parece que quere carreira a cousa, non? Que pasa? Que o magisterio infantil está moi mal orientado. Sí que te capacita tamén para traballar na etapa 0-3, pero das moi pouquiño na carreira. Pero a nivel práctico e demais é que sobra, o sea, ten moita palla, a carreira ten moitísima palla. Pero non pasa iso,
digo, non pasa iso quizáis, e temos por aquí a Madialevo, tamén nos pode dar o seu punto de vista se quere no chat, non pasa iso en prácticamente todas as carreiras, Sí, que penso que sí, que non dicía aínda hoxe vendo estes cometempos que son os reels ou os vídeos de TikTok ou estas cousas, no, dándolle para arriba o pulgar e tal. Vale, claro. Pasaba un tipo aí que dicía, a ver, a carreira é un trámite para acreditar que ti Efectivamente, tes o título, pero efectivamente. realmente o que che dá o coñecemento, no, para aprender a traballar e todo o rollo é o propio traballo, non Propio é a traballo. carreira, é dicir, a carreira Efectivamente. abreche a porta do traballo, pero o traballo é o que che dá ese rollo, no? E eu penso que pode ser extensible a todos os traballos, Na maioría, bueno, sí. Por poñer un porcentaxe, pero que no 90%, vamos, o sea, eu penso que sí. Si en Claro, todas aquí as nos di aprende, Madialevo que en todas aprendes cando te pos a traballar na onde realidade, te que eu penso curtes, que é así, onde te Hmm. curtes. Ti tes, a ver, é Decíanos verdad. aquí que a docencia tamén ten bastante. Cabeza de forense. Efectivamente, María Levo. A ver, hai que dicir que ti, por exemplo, cando fas un plato de cociña, sin a receta non fas nada. A teoría é importante. Que pasa? Que a teoría ben posta. A mí non me interesa nada de como era unha aula na época de Franco, moi ben, jaja, interesante, pero estamos 2022, o sea, Sí, quer século dicir, XXI, sí, 20 anos de século XXI xa, jová, e parece e que estamos aínda vivindo o franquismo, sí. Dios, tía, que moi ben, que a ver, está moi ben, interesante, pero de Mm. modo anecdótico, sabes? Non me contes unha clase dunha hora e media dicindo o que se facía antes, o que tal, e aínda por riba, o que deberíamos de facer era ver o que se facía antes para non facelo, porque senón non avanzamos. E, Sí. jová, tiña profes que vaya por Dios, tío, que a Pero súa non pasa ideoloxía. moito, non crees que pasa moito iso de, no, que fagan así, que eu tamén o tiven que facer, que se fagan duros, sabes? E Efectivamente. dis ti, Non hai un update, non o sea, hai non hai unha actualización, tío. xa non é actualización. Eu penso que non hai ese acto de autoanálise de decir, vamos a ver, Xa, claro, bueno, sí. como me tivera gustado a min, sabes? En plan, eu sempre digo, no, porque no meu traballo pasa moito, no? Entón, como me tivera gustado a min que me trataran cando era tal cousa, no? Efecti efe Cando era un motor de escoba, cando o meu efectivamente. traballo era colla a escoba e barro o pasillo. E Como me moitos que Claro, están aí, que son profes de universidade, sobre todo, eu vexo máis na universidade, foi cando notei, hai auténticas eminencias, auténticos investigadores da hostia, pero para dar clase claro, son moi bons son investigadores. lamentables. Mm. Transmitir esa información que tes ti na cabeza Mm. non son capaces. Son No, pero é que aí chocamos con outra cousa máis, que digo eu moitas veces, sobre todo nos foros así privados, no? E hoxe, non sei se o dixen máis veces aquí, pero eu penso que a nivel laboral, e que serio nos está quedando todo isto, Ajá. pero a nivel laboral hai dúas facetas moi importantes. Hai a faceta de coñecementos, vale? Coñecementos, Ujú. experiencia, que os podes meter nunha das partes, pero hai outra faceta que é a social, que hai moita xente que non a explota nada. No, É dicir, non a traballan, non a estudan, é dicir, non para nada. e atopas o que dis ti, no? Auténticas eminencias que son o top do seu, Pois sí, pero joder, que a hora de explicalo son auténticos negaos. É dicir, negados. é que non saben, empezan a titubear, tembralles a voz cando falan en público, non son quen de mirar os ollos á xente, entón dá rabia, Ou sabes? ou ou inc ou incluso que te traten a ti como outra eminencia. Como en Bueno, sí, plan a que falta tes de ti, empatía, eso é brutal, que sí. tes que ti poñerte á miña altura. No, a ver, ti non podes pa falarme con tecnicismos, primeiro tesme que explicar eses o sea, fálache, en serio, non sei, as habilidades comunicativas brillan na súa ausencia, pola Mira, súa ponnos ausencia. aquí o Fedellos un vídeo de Ajá. YouTube respecto das reformas educativas, despois podelo ver se queredes. Vale. E aí quedou en pantalla. Eu penso que quedou suficiente para copiar. Vou deixar un poquinho máis. E na que o tedes no Twitch, os que estades no Twitch Dádelle podelo fuego aí. ver. Digo, entón, faste educador infantil, vale? Mm. E agora é onde eu teño que facer unha reverencia virtual, vou facer unha reverencia virtual aquí, porque sempre o digo que admiro,
pero admiro moito a xente que traballades con crianzas pola paciencia que lle botades e o ánimo que lle botades a moitas cousas que a min eu teño un aguante non cero, pero teño moi pouco aguante a hora de soportar determinadas condutas de nenos. Sí que entendo que hai crianzas que se comportan dunha maneira con unhas persoas e de outra maneira con outras, non? E o mellor, pois o que están buscando determinadas accións é chamar a atención, non? Non sei, sei. Pero eu teño moi pouco aguante para esas cousas e a verdade é que alabo teño mestras na familia tamén, de infantil ou mesmo de apoio, no? Desto de o que se lle chamaba A L. antigamente mal chamado AL, aí está. A L Quería ou dicir PT. ben, non quería dicir o que sona mal, senón AL, sí, A L ou audición e PT linguaxe. ou Miña prima é pedagoxía de terapéutica. AL. Sí, a verdade é que paréceme un exercicio de paciencia e de autocontrol tremendo, tremendo. A verdade que debo dicir que me parece brutal. Entón, como foi ese choque, no? Cando saíche dese módulo de FP, fixeche esa carreira e chegas ao teu primeiro traballo, no? Foi o que agardabas? Foi mellor do que agardabas? É Ou que, houbo ese choque de dicir, hostis, isto non esperaba? mira, é que eu, cando acabei o ciclo, ese mismo verán, superei a entrevista / examen que me fixeron aí de Mm. 1 hora e pico, a cal entrei. Foi antes facíanse probas selectivas, bueno, é que estamos aí cun rollo de fraude de lei un poquito aí, está aí un pouco a cousa. Eu estou bueno, traballo na rede de escolas infantiles da Galiña Azul. Uh-huh. Eu, bueno, superei esa entrevista bueno, empecé a traballar nese mesmo verán. Que pasa? Que eu estaba sustituto. Era a cubrir baixas. Entonces, ese verán cubrí unha baixa dun mes, pero claro, despois de setembro empezaba a carreira. E claro, tuven que rechazar. Entonces, a mí o que me fixaron nas listas foi ir para baixo. Sí, tirarte abaixo de todo, claro. Entonces, eu non puiden como é, non empecé a traballar hasta que dixen, total, non vou centrarme na carreira, acabei a carreira, e xusto cando acabei a carreira, chamei para preguntar e tal, e sei, dime si, hasta que cheguen, e houve moita acumulación de traballo, e aí empecé a sustituir outra vez, a arrancar, e bum, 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 e despois no 2016 deronme a plaza na que estou. A interinidade, bueno. E xa estás interino aí. Si, estou interino aí. E agora como vai ser? Como és agora? Agora podemos dicir que eres educador ou opositor agora mesmo? Eu son educador, pero eu de feito non estuve opositando para o meu, estuve opositando para ele. Para ele? Sí, quería... Foi algo que me molou moito o temario, era por amor ao arte. Bueno, por amor ao arte tamén por ter... Bueno, pois tamén é unha escala superior, por dicirlo así. Claro, pero... Non houve sorte. Estou a moitas cousas, e de feito este ano, xa podo dizer aquí, non vou ir ao examen. Non vou ir ao examen, porque... Nin por probar? Non, foi un ano pasado. Mira que tamén, se non probas e sona a flauta, que? Claro, eu fui xa o ano pasado e sorprendinme das miñas capacidades, porque unha oposición á carreira de fondo. Sí. No, bueno, é máis un sprint. Eu penso que un sprint con respecto a unha vida, unha oposición, un sprint brutal, vamos. Ponlle un 200 metros. Por que dis? Non é un 50, porque ao final nunha proba que non pasa de 3 días está xogando toda unha carreira. Claro, unha carta, xogas unha carta. Toda unha carreira, é dicir, toda unha carreira que estamos falando de que ao mellor levas, ponlle, pois eu teño amigas ou amigos que, joder, eu mesmo pasei 3 oposicións. 3 non, 2. Unha para entrar na Armada e outra para ascender a suboficial.
e é 2 días de exames no que te xogas, pois, os 10 anos que levas de traballo ou os 15 anos que levas traballando. Pero mira, nas oposicións de educación, que son en xuño, ti empezas a estudiar. De setembro a xuño, ti tes que ser a constancia pura e dura. Claro, claro. E moitos quedan polo camiño. Eu De feito, hai esa figura coñecida das preparadoras e preparadores, no? Que te levan aí, te van guiando. A miña preparadora encantada aquí, un saludo, Samantha, eres un amor de preparadora. Jová, a nivel psicológico tes que ser brutal. Tes que ser ir ca constancia, ca mentalidade aí, bum, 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 bum. Eu non sei se podería, Tes que ser un tiburón, jová, tes que ser chegar ali e eres un competidor, tes que ser o mellor do mellor. Que pasa? Eu este ano decidín, estuve estudando, pero non me sinto competidor. Mira o que che dixan aquí, Tens que pensar, unha é miña punto, efectivamente. É que unha plaza é miña, pero este ano non vou ca mentalidade E que di Samantha? Diso? Que Samantha xa falei con ela. Samantha di, cojonudo, outro ano máis, que me paja. No, a nosa relación alumno-opositor rompeuse. Vaya, por Dios. Estou ben a que romper. Non, un encanto de persona. De feito, está aí en serio, é de uso exclusivo para min. É un amor de persona, estou aí comigo, fixo de psicóloga, fixo de tal, é un encanto. Pero ahora mesmo teño outra pelea que é, primeiro, deime de conta que debo de asegurar o posto no que estou e despois, unha vez que teña asegurado, fago outro. Claro, porque tamén fastidiaría, no? Dicir, renunciar ao que xa tes, que ao mellor o podes facer xa permanente, no? Coa nova historia que saiu agora. É que parece que fastidia, no? Fastidia un pouco, que sei, 6 anos de experiencia, pois, ahora mesmo, pois, que suma moito, non? Sí. Aí está, Manolo! Que tal, Manolo? No, eu vino tamén, é que di ouch porque penso que houve un blancazo aquí, penso que houve un pequeno momento que se perdeu algo aquí, pero bueno. Mira que nos di Fedellus. Posiblemente di que é polo tema da oposición, porque... Pues, igual sí. Sí, casi cae, casi cae. É que casi cae. Hubo aí un momento aí que fallou, sí, que vin aquí. No, todo. Todo. O problema é meu, ti tranquilo. Aquí os problemas son todos meus, teño lombo para levalos. O máis triste é que o sistema fomenta esa competición. Hai moita xente que queda polo camiño e outra que ve potenciado moito o egoísmo de non vou axudar en vez que en res que me quita a plaza, claro. É que é unha tristura iso. Eu vi amistades romper, É que, en serio, eu vou ao tribunal e que expoñer convencido. Si, non, oiches, mira, se eu expoñer non teño ningún problema. Eu son, mira, de feito, meu pai diría que tamén sería un bo banqueiro, ou un bo vendedor de coches. Eu vendo che merda por ouro. Eso é unha habilidade que teño, é que vou me tirar aquí un triple. Está moi mal que dije eu, pero sí que eu expoñer gústame, de feito. Disfruto expoñendo. Aí eu sí que non me temblo o pulso a hora de expoñer. Pero sí que é que non sei, a oposición é moi dura a nivel. Eu vivino. Di María Levo que convencíchelo, que tens que fazer máis esforzo. Aprobado. E aparte, eu teño aquí na casa a miña moza foi opositora. Eso está xa ten o seu objetivo cumplido. Eu vivino de cerca con ela e é unha pasada. É duro. A min esa xente, mensaje. Zoom. Veña, fagoche zoom, va. Mensaxe de Gabi. Mensaxe. Esa xente que di, joder, é que vos
tedes moitas vacacións, e que ese que está no non sei que, na administración, non sei que ben vive. Ois, a oposición é libre para todos, así que preséntate e faino ti. Faino ti, que boa frase. Que boa frase de Faino. faino ti. Sí, sí, Porque sí. aquí temos a costumbre de, cando miramos aos demais que consigan o objetivo, din, joder, que cabrón, que non sei que, mire ese que ben lle vai, que suerte ten. No, traballou-no. E temos a costumbre de teñen que estar o resto á nosa altura, á merda. Non copialos, imitalos e ser nós eses. Ti sabes o conto este que dicía que se lle apareceu a un paisano, apareceuselle un xenio, non? E dixolle, do que che conceda a ti, o teu veciño, doulle o doble. Quedou o tipo pensando un anaco e dixo, quítame un ollo. Dixolle así. Sabes? É que é así. Dixo, quítame un ollo. Así o veciño quitáballe dous. É que é así. Mira o que nos di aquí o Borxa Gueceta, di é ter moita falta de vontade, confiar nun ao 100% e dicirse a diario, eu son capaz de punto. Sí, pero non é todo iso, porque podes facer iso durante un ano e ter unha forza de vontade, pero isto falámoslo moitas veces xa por aquí na Lobeira, sobre forza de vontade. A forza de vontade non é infinita, É No, dicir, no, no, chega un para momento nada, que para nada. remata e acabouse. E o día que se acaba é queimazo, É Sí, dicir, sí. non hai forza de vontade nin para levantarse da cama. É dicir, nin para ter un sorriso pola mañá lavando na cara. Para nada de nada. Entón, ese é o problema. O É problema complicado. da... Eu xa digo, ahora que vivín nas miñas carnes, o ter isto, e dixen eu, ole, tío, e cada vez admiros máis. Teño amigas que sacaron a plaza o ano pasado, eu, joa, non me canso de felicitalas, é como se fora pa min, joder, é que intento, pa min son xente a seguir, non a dicir, joder, cago, no, tío, no, é como ese, é que, a ver, pero estamos nunha sociedade na que eu penso que si, hai moita envidia, moita envidia. Eu penso, eu tiro máis, mira o que nos di aquí o Borxa, que di, na forza de vontade influe máis factores, Sí, claro, por suposto. claro, pero eu digo máis que a forza de vontade é utilizar esa forza de vontade non para estudar, senón para coller vos hábitos de estudo. É dicir, para coller unha rutina, en canto ti sentas a rutina, xa non se cambia. É dicir, cando ti levas 1 mes e medio, 2 meses, con esa rutina que dicía Gabe ao principio, que dicía tes que ser moi constante, moi tal. Si empleas a forza de vontade para a constancia, durache un ano mellor esa forza de vontade. Pero como estudies para estudar a calquera hora que poidas, no, aí sí que xa... tes que ser... Eu son moi partidario de que non deixar tampouco de lado a vida social, porque eu sei vin que vin peña quedar moi tocada, Hai que cuidar a saúde mental, que estamos agora moito... E mesmo xente perder vida, é dicir, hai xente que eu teño familiares que perderon moitos anos de vida preparando unha posicionaza da hostia, que ahora xa teñen, pero que non viviron. No, e aparte que non aprobas, pero moi ben, eu conozo xente cercana a min que sacou unha posición brutal, non tuvo que recurrir á axuda profesional, Unha vez sacada, que xa tiña o seu objetivo, pero non, porque tens que saber compaginar, é que tens que ser moi organizado. Eu o da forza de vontade... Mira, trucos aquí de Medialevo. Originalidade, concisión, organización, autoconvencemento, empatía co tribunal, cubrir todos os apartados, etc. Grande Medialevo. O preocupante é o etcétera. Sí. Eu non entendo do etcétera. No, pero a forza de vontade é en xeral na vida, Pasa co tema de comer ben, co tema de facer deporte. É que custa moito. Todo. Eu dende a lesión, eu lesionara hai xa un par de anos, 2 anos e medio ou 3. Lesionara o menisco, tivera que operalo e tal, e tiña unhas rutinas, tío, pero brutais, super establecidas, sabes? A tal hora saía a facer deporte, a tal hora iba a facer bici, tal, non sei que, perdinas todas e despois volver a collelas aínda non din feito. É dicir, estou comendo mellor, sabes? Xa conseguín, pois, grazas a Sandra, empezar con Sandra e tal, pois voltar a esa rutina que tiña de comer ben,
sabes, de pasar un pouquiño de tempo, un pouquiño máis de tempo facendo a compra e un pouquiño máis de tempo cociñando e comer mellor, non? E agora a ver se este verán por fin dou montado o T-Rex por ali nunha esquina e collido as bicis e posto ben e empezar a vez a darlle pedal. E que de coña. Fran Fitness aí, próximamente, Fran Fitness, Fran xa foi fitness, Estaba, pero el regreso. Estaba como un touro, Aí, home. Como un touro de Cachena, Esos son vos bestas, Me cago en diola, Estaba como un touro de Cachena aí, que sempre digo isto e sempre di a Peña, buah. Claro, así petou o menisco. Eu estaba facendo o día que reventou o menisco, que dixo o menisco. Veña, Adiós. chao. Hasta logo, Ahora cando chegues a casa xa chamas ao médico. Ese día, que estaba o meu menisco falándome por dentro íbame falando, non é? No coche dicía eu, levo unha molestia aí nun xonllo. Ese día fixen 6 series de 1000, para os que non corristes nunca, non vades entender. 6 series de 1000 en campo, nun campo destes de fútbol americano que había ali en Brunson, a 2,55 cada serie, con 3 minutos de descanso entre series. Era unha serie a 2,55, 3 minutos de descanso. Unha serie a 2,55, 3 minutos de descanso. 6. Fixen 6 e fun para casa. Era o que tiña que facer ese día. Quentar un pouquiño, 6 series de 1000 e unha volta á calma. A volta á calma foi ir ao coche para ir para casa. A ese nivel estaba. Estaba empiroladísimo para ir ao Norden, o Trimán, o medio Ironman das Pontes. E dixo o menisco, no vas. Sabes? Fíxome un piqué. Dixo, se queda en casa. Chaval. No, é que eu xa nunca fun de correr, De feito, eu teño alergia ao cardio. Eu non vou volver ser de correr. Xa cho digo. Agora paseime o pedal e pedal vai ser. Sí. Ai, guai. Todo que sei moverse. Sí. Ese era Fran o loco, digo. O loco. The crazy. Dios, ese era Fran o loco, sí. No, teño algunha foto. Hai algunha foto por aí, Se buceades moito no Instagram, algunha foto hai por aí de... Sempre saio mal nas fotos correndo. Sempre saio con cara de pirolón aí, Eu creo que nada queda ben, No. Hai xente que é fotogénica, tío, que lle sacan unha foto correndo e dis ti, Dios, está postando. Parece o fillo do vento e tal, pero eu non, eu sempre saio con cara de tonto. Non sei, ou vexo meu así, non sei. Pero chega o momento máis esperado pola audiencia das conversas, a audiencia asidua das conversas, que é o momento en que Doc Brown, vale, visita a Lobeira. A ver onde está Doc Brown, aquí neste lado. Aí está, agacho. Entón chega aquí, Chega, abre o DeLorean aí, o DeLorean volador, a mí molame máis o que voa. Entón, agora saca as chaves, non vamos a poñer nesa evidencia a un clic de Famóvil, dache as chaves do DeLorean e diche, Gabi, podes ir a onde queiras, a cando queiras e falar con quen queiras. Onde iría Gabi? Moi boa pregunta. Pero eu sempre quixen... Porque despois, esta entrevista... Espera. Podo morrer? Espera, imos aclarar primeiro unha cousa. Esta entrevista está sendo prácticamente improvisada, vale? Todo isto está xurdindo así das conversas que molan. Unha conversa falta nos a birra aquí para ser unha conversa total nun bar, non? E darnos co codo, non? Es cando contamos, acordaste? Ai, non, que pa aquí, tío, que pa aquí. Claro, entón, como esa, despois vou facer unha pregunta que teño aquí apuntada, teño unhas baterías de preguntas aquí para cando pasan estas cousas, para facer preguntas destas mistiquísimas. Despois vouche facer outra, non? Pero primeiro, a onde irías? A cando irías e con quen falarías? Pero son inmortal? No, coño, vas nunha máquina do tempo, tampouco te flipes aquí. É que o mellor o sitio onde quero ir podo morrer. Imaginemos nese mundo imaginario que estamos imaginando que só existen as máquinas do tempo, non hai superpoderes, nin reencarnación, nin resucitacións. É que eu sempre quixen ir a plena Segunda Guerra Mundial e falar con Hitler, tío. Pero podes ir antes da primeira e falas co Hitler máis novo. Pero o crazy, o zumbao. Quero facerlle unha entrevista, de feito. Gostaríame saber por qué. Por qué? A gran pregunta. Por qué? Sí, por qué? Por qué? É que
Tiño, Estaba aquí escarallándose a Leti da taberna. Podo morrer? é que claro. Ou que sei, xa tirarnos a antigua Roma e vivir eso. Esas Eu que construcións e penso todo. que calquera parecido desa época co que nos pintan as películas é mera coincidencia. Eu Sí, cada vez que eu vexo unha tamén o película, penso. eu cada vez que vexo unha película destas ambientadas na Idade Media e vexo eses morreos aí Buah, indo esa é ao unha lote e eu fantasmada. empezo a pensar, non había cepillos de dentes, Claro, é non que iso había tamén o pensei hixiene eu. bucal, Eso non tamén o había pensei. desodorantes. É dicir, créome máis a Idade Media del perfume, sabes? Esta del perfume que o tipo secuestra tipas para facer como uns perfumes aí que son super embriagadores. Créome máis iso de que cheira tan mal que facían os perfumes Sí, para iso ten que cheirar a mierda eso, pero que realmente sexa así de chachi, sabes? nah, Entón no, eu no, para no, atrás, no. para atrás, moito máis atrás de 1930 non me mandes, Pero No. si, xa, o que é visualizar eso, o sea, sei que me molaría. A ver se é verdad tamén, o sea, se é o rollo así ou a Edade Media tamén mola, O sea, a Edade Media, bueno, porque claro, que tío tan Di aquí, dinos idealizado. aquí, Xan, por qué? Por qué? Por Claro, por qué? qué? Por qué? Por qué? Por qué, Joder, Adolfito? José Mourinho, tío. É que sabes o que é que eu son moi fascinante, o sea, a mí fascina moito a mente humana, tío. Chama moitísima Mm. atención. Eu trajo moitos documentales de psicópatas e asesinos en serie esa falta de empatía. Esa Como parte de como que ibas para como eles criminalista, para forense. é que me molaría chama moitísimo a atención de como podes ter a sangre fría Mm. porque justame, a ver, entendemos. Os casos macabros eses de que persona tal, abriu un canal a alguén tal, e dixi, Dios, tío, como pode ser que exista? Eu estea compartindo mundo con alguén que o sea, a mente humana, tío, pareceme Mm. maravillosa e ao mesmo Sí, tempo pero dá que pensar, dá que perturbadora, pensar. Non dá sei que se viras pensar, ti, tío. non sei se viras ti nos primeiros directos que facía eu, que facía así, contaba as miñas batallas, non? As miñas Mm, fallas mentais, estas cousas. mm, Nun deles puxéramos unha curtametraxe que se titula Rosso Fango, unha cousa así, que é no, sobre o Hitler da Primeira Guerra Mundial, ah, que de repente cae xunto cun soldado inglés no mesmo furado de obús, sabes? Caen no mesmo furado de obús, oh, tentan, o sea, como que é cando feriron a Hitler. Ti sabes que a Hitler sí, feríran na Primeira Guerra Mundial e por iso ajá, levaba a Cruz de Ferro, que era a única condecoración que levaba Hitler no seu traxe, non? É curioso porque este tipo ten a oportunidade, non? Contache como que o inglés ten a oportunidade de matalo, non? E como que lle aparecen os seus demos, non? Como ese debate interno, non? De se matalo ou non, se matalo ou non, se matalo ou non. Non vou facer spoilers, pero Hitler mandou a Segunda Guerra Mundial, entón xa, non é malditos bastardos, acaba como ten que acabar, non é unha cronía. Bueno, as pelis de nazis, o sea, o rollo Mm. como La lista de Schindler, peliculón, É crudísima, a lista de Schindler é brutal. Sí, é un nada aínda a ver menos cando mal que estedes dixo tristes, aínda menos mal que dixo o Steven Spielberg: "Vouno facer en blanco e negro". Sí, buah, Vouno facer en blanco e negro porque pero non vexou claro todo isto, uf, uf, Ollo, sí, sí, sí. É ollo, dura, é dura, é dura. Hai outra italo-española do tipo este italiano que bueno, era como era? Era como o cónsul español en Italia que salvaba non sei cantas persoas tamén de ser non, eso levadas non. a campos de exterminio e tal. Non me acordo do título, pero era o apelido del era o título. Seguro que se buscas cónsul italiano, Segunda Guerra Mundial, sae seguro, o cónsul español, é que non me acordo se era español ou italiano, pero era unha peli tamén así bastante crudiña destas, tipo Óscar Linder, sabes? Dedicouse a pasar xente fora das fronteiras, Entón, dinos aquí a Leti que entonces a onde ibas? A Mondoñedo.
A Mondoñedo irías no DeLorean. Oes, pois estaría ben saber o do Sí. Ponte do Pasatempo tamén, E Mondoñedo. tamén a Galicia de antes. Vivila tamén. Mm. Tamén molaría. Moitísimo. É que podría ir a moitísimos Aí sitios. está, Bartali, Gino Bartali. O gran ciclista Gino Bartali tamén salvou os xudeus, pero non era Bartali, penso, No? É que non sei cal era, tío, non sei cal era. Cónsul. Sí, dinos aquí Dire 65, a de Matausen de Mario Casas, eu teño a pendente. O que pasa A mí son pelis moi duras, tío, son sí, pelis pero a duriñas. de Matausen. O fotógrafo de Matausen, non? Sí. E teño aquí, de feito, teño aquí outra. Mira, teño unha novela gráfica que me deixou un compañeiro, que dis que está moi ben tamén, que é Los surcos del azar, de Paco Roca, que precisamente este ano nombraron a Paco Roca, deronlle a medalla da cultura española. Que bueno. Está Eu moi vi na ben. EME, sí, xa eu tamén estou contigo, a min costoume, Terei que vela. A ver, o Gabi é dos meus, coido. Pirra a historia e vivir en primeira persoa épocas pasadas. Sí, o malo é que posiblemente palmara aos 20 minutos porque me metería en todos os fregados. O sea, querería vivir tanta experiencia que eu non duraría en 3 E agora vai esa pregunta para cando non preparo as entrevistas. Porque atopei no outro día fixen limpeza e atopei isto que anotara para pues, darlle un pouquiño máis de aquel, non? Un pouquiño máis de empaque as conversas, que moitas veces non sabes por onde tirar e tal. Entón tiña unha que é moi curiosa, porque como dicirche, entrevístate ti, ¿no? Que tiña por aquí anotada, aquí está. Sobre que tema che gustaría que che preguntaran para coñecerte mellor? Toma ya. Hostia. Esa é unha pregunta, é unha autopregunta, basicamente, porque en canto a fagas vouche dicir, entón, Por coñecerme mellor sobre as miñas aficións. entón que aficións tes? Querela saber? Bicho, non? No, pues, mira, a miña unha das miñas principales aficións é o ximnasio. Que es de CrossFit, de levantar ferro? No. Sí, de levantar ferro, pero non de CrossFit. Vale. Son de hipertrofia total. Sí, eres carne de ximnasio barra espello. É dicir, destos que están no espello todo o tempo aí. Sí, son eses. Son eses posers. Eu intentei, Encántame, disfruto moitísimo. Disfruto moitísimo, pero eu creo que é porque teño un problema. A ver, eu sempre fui moi pequeno. Sempre fui pequeno a nivel pues, menudo, porque alto eres, ou. Si mido ahora un 81, pero me cago en diola. Pero que mido pasa? Un 68, joder, eu que son pequeno. Que pasa? Que o rollo é que eu sempre eu tardei en tirar para arriba, Eu sempre midín un 60 e pico, chegaba aos 70, si eso. Eu empecé a medrar aos 17, 18 anos. E sempre fui un delgadiño, moi delgadiño. Moi delgadiño. Es dos que lle din a perna pa cando? No. Ou traballas ben a perna? Traballo a perna. Porque eu sempre me fixo... Eu non son un flamenco, Eu como son de muslo de percherón, sabes? Muslo percherón. Eu sempre facía, como sempre nadei, porque eu fixen natación dende os 10 anos, de lombo nunca foi un mal, sabes? Eu de feito tiña prácticamente o mesmo paso de ombro. Eu teño camisetas de cando entrei na Marina no 96 síguenme servindo, é dicir, teño o mesmo lombo, vale? Pero a perna sempre me disgustou moito esta peña que vai toda fortísima de cintura para arriba. Por exemplo, véxase, piragüistas. Eu coincidín moito en campamentos de verán e todo isto cos piragüistas do Firrete Atlántico, de Pontedeume e todo isto, e vía los tío de cintura para arriba, eran auténticos morlacos, joder, e despois vías aquelas pernicas, sabes? Dous palillos ali que dicías ti. Que coste cando empecé eu, era a mítica, eu empecé, a ver, en serio levo
pois 4 anos ou máis ou menos, o que é en serio. Bueno, con dieta estricta, Mm, dieta, sí, estricta, e con mm, preparador levo case 2 anos. ujú. Pero cando empecé a trastear, que tiña 18, 19 anos, incluso 17, a veces, se que era o típico... Porque eu tamén me encantan os superhéroes, eu vi esos gigantes, eu son de Arnold Schwarzenegger, o sea, é Claro, que sí, son moi pero é que crieme Arnold con Schwarzenegger Arnold, con Conan. no seu apogeo, no apogeo de Conan, que era cando fora Mister Conan, Universo por primeira vez, creo. Bueno, un pouquiño despois, porque el fora Mister Universo con 18 anos, unha barbaridade así, pero que despois cando volvera a gañar, fixeran unha comparativa do tipo de medíranlle o perímetro de bíceps, vale, buah, tío. en tensión, vale, medíranlle o perímetro. Eu calzo de cabeza, que non teño pouca, que son unha puta cerilla cando adelgazo, calzo 57, vale? Seino porque a miña gorra do traballo ten que levar talla, non hai diferentes tallas. Eu tiña un curso que tiña unha 60, é dicir, era un puñeteiro heliporto iso, non? Pero no meu caso é unha 57 que non é pequena, e o tipo tiña 59 centímetros de bíceps. Son animalada. É dicir, tiña aquí no brazo, o tipo facía así, cando facía o rollo este de así, Sí. aquí había unha cabeza de Fran e aquí outra. É dicir, a É miña unha cabeza posta así bestialidade. era o brazo do tipo, que A é mí sempre me, flipante. me, me, me chamaron os corpos de eso, de superhéroes. Mm. Aquí eu sempre fui un friki nese aspecto. E ver, Son Goku, eu estaba moi... Eu quería ser así e querer ter ese corpo. Sí que como que teño esa esa aí dentro aí que me quero. É verdad que, xendiña, hai corpos que son irreales, vale? Sí, no, eso está claro, Moi é dicir, irreales. E para non hai que chegar a un fiarse nivel, nada das redes sociais, efectivamente, chegar a un nivel de masa muscular como o de Arnold, hai que tomar caramelitos, vale? Sí, ou usar agullas xa, en Claro, moitos casos. vale. Hai Mm. unha parte, De unha feito, cara B que non é sí, de sana, feito vale? hai unhas probas de como era, hai como unha rama de culturismo que é, sen Natural, caramelitos, é natural, natural. sí, que tampouco é natural ao 100%, pero é como o bio, ¿no? Como Que estas plantacións en ecolóxico que, a ver, tamén levan fertilizantes, pero de outro tipo, sabes? efectivamente, Ecolóxicos, eu ecolóxicos. eu aí eu son, de feito, o meu preparador é culturista, estuve no mundo do culturismo, o sea, estou rodeado, quero dicir, Mm, gústame a min o mundo do culturismo, si que velo, mm. chámame moita atención eses corpos e tal. Sei o que conleva, non estou a favor, non non é sano, O sea, quero dicir, eso non é sano. O sea, pero sí que quero dicir, o que acabas de dicir o do usar sustancias e todo eso que diste o do Mm. culturismo natural, hai en todos os deportes de élite, Claro, vamos a claro. entrar No, no, aquí, está claro. hai o uso E de o tema cousitas, e o vale? tema é o seguinte, que, para ver que uns toman caramelitos e outros non tantos ou non, só hai que ver un campeonato de culturismo natural e un campeonato de culturismo Sí, convencional. É sí, dicir, é que é unha é unha diferencia diferencia brutal. brutal. E a diferencia non está no aceite que botan, No, no, precisamente. no, no. Está Johnson. ese seco que consiguen os culturistas convencionais de que se lles vexa prácticamente ata o último No, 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 quiste que aparte teñen. que é pas é goma, O sea, eu Sí, tuve nos diante e faslle así na piel e fai como un sí, globo non cando hai fai non hai pas, pas, grasa. pas. No, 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 Sí, no. non hai grasa, non hai Eso é grasa. insanísimo. Eu tentei toda a miña vida cando nadaba, había un estiramento que se facía nos dorsais, vale? Que era lanzar o brazo así para baixo, ¿no? E cando o dorsal daba co bíceps, sonaba, sabes? Era deixalo morto completamente. Sí. Nunca fun quen, nunca fun quen. Nunca fun quen. Pero aí estaba Charlie Touriño, Charlie Touza, toda esta xente que nadaban 50 libres, que eu flipábame a velocidade, no? Os 50 libres era a miña proba. Dios. E eu dicía, Dios, que máquinas son, tío. E solo velos ali no... Despois facían un tempo,
sabes, facían un tempo bon para ser nos campeonatos galegos, pero realmente non saían, non ían a uns españois e gañaban, ¿no? Xa. Pero os nachos facían o rollo este e ti de cativo, eu ali 14 anos decía, buah, non era capaz, eu non era capaz de facer iso. Pero bueno, pero es cada un no seu deporte, ¿no? Pregúntanos aquí o Borxa, ti, oe Gabi, como fas para equilibrar entre alimentación Que sana bueno. e cear por aí fora cos amigos, parella, festas, etcétera? Hai que ver a nutricionista, a dietista realista en Dietista Lobeirista, que falamos moito desto. Mira, pois coméntoche. Eu son unha persona que nese aspecto son super constante. Eu creo que se eres constante pola semana, eu fago a miña dieta, o sea, son 6 comidas as que fago eu. Chego ao fin de semana e tampouco que coma mal. O sea, eu salo anda que vexedes o churrasco, o churrasco á parrilla, eu suelo tiralo como de porco, pero tamén me gusta moito de ternera. O de ternera é moito máis sano, pero a carne á parrilla non é mala. Non é O mala malo para é nada. cando lle metes moito pan, moito preve, etcétera, etcétera. As patacas Efectivamente, van fritas en vez de ser con ensalada. a eso vamos. Pero que o fajas unha vez, dúas, non vos ralledes. Aparte que dá felicidade tamén, dá felicidade, é que é o vou. rollo. Hai que ser felices. Eu nese aspecto podo salir, o sea, chego ao sábado e tomarlle pois tamén un par de combinados. Non pasa nada, unhas cervezas, non pasa nada. Eu sei que eu pola semana son o meu xinasio e a miña dieta. É para poder permitirme, no? Que si me cadra un día un martes que pois hai pois é festivo e tal, estamos libre, non pasa nada. Estou flipando con isto, tío. Un reportaxe que veo aquí xan do mercado negro de venta de leite materna para os culturistas, 80 € o biberón. Bueno, isto sí que xa nunca os coitara, Eu tampouco, E vin cafradas, pero É que 80 euros, pareceme tan burro como tomar as claras pero estas, sabes? al O batido de claras que dis ti, pero si o que entra vai pero saír. A mira, clara non a vas dixerir, pero si ten unha a leite materna, eu creo que incha máis a nivel inchar o leite de fórmula, o que vai en polvos. Os nenos que están moi bolas, que os vedes, os bebés, que os vedes así super bebés, que me encantan os bebés, joder. Sí, O de sea, pliegues, mi má os se de pode pliegues. sacar moi contas, pero Os de os pliegues, teño, ¿no? sí, muñecos Michelin, esos son Sí. de leite de fórmula, de biberóns Sí. tochos, de casos. A leite materna é super Evoluciona. De feito eu escoitara, non? Miña cuñada dalle o peito, deulle o peito ás dúas nenas. E eu escoitara nun documental ou por aí, ou nun libro, penso que teño un libro por aquí diso tamén. Sí, que le doi de comer de Aitor. Hoxe estamos aquí sacando libros que non leo, entón vou sacar este, vale? Que le doi de comer, que é de nutrición infantil, vale? De Aitor Sánchez e Lucía Martínez. E o rollo é que neste libro contaban, ou neste libro ou nalgo lino, de que a leite materna evoluciona cos fillos e normalmente as mulleres cando teñen a segunda crianza, a leite adáptase a esa segunda crianza que vai comezar a lactar. Entón, eu vivín o caso no salón da casa de miña cuñada, vivín o caso de, no, ya non me sabe igual, mamá. E de decirlle, facemos un colacao, entón. Fíxolle un cacao con leite, sabes? E así foi. É dicir, ya non me sabe igual porque a nena pequena estaba lactando e, claro, a leite adaptábase á crianza pequena, non? É dicir, esas cousas cambian. Sí. Por iso flipo con esa historia. É dicir, Sí. Pasou ya unha compañera tamén miña de traballo, cos fillos. Moi importante o que dicía aquí o Borxa, no? Concluindo xa o que falábamos, no? Da alimentación, decía, concordo, privarse permanentemente, efectivamente, o que provoca é recaer con máis forza. Sí, as recaídas son brutais, como seña todo, privación, é de dicir, a min chegoume a dicir unha dietista, non Sandra, unha dietista que tiven anteriormente, chegoume a dicir, non comas encurtidos porque teñen azucre. Mira, tío, o azucre que poden ter os encurtidos, sabes? É dicir, cando é un vexetal que, oes, vale, está en conserva, pero...
De coña, de coña. Escoitas moitas cousas que, Mm. bueno, que eu ao principio tamén pensaba, non? O sea, ao fin e ao cabo, eu estou estamos en constante aprendizaxe, non? Que Sí, máis que eu, aficións ten o Gabriel? pois, saír, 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 disfrutar, como a canción de Barricada, saír, beber, o rollo lo de mismo sempre. de sempre, xusto. Estar no sofá. Eres máis de peli ou de serie, Gabi? Pois Eres últimamente son de serie. eres máis de peli ou da peli do século XXI que é a As serie, que son series. pelis de 10 ou 15 horas? Sí, efectivamente. Ahora son máis de serie, todo hai que dicilo. Mm. Tamén son moi fanático dos videoxogos, sempre o fun. E agora, claro, teño algo moi apartado, por falta de tempo. Sí que sigo xogando, ahora xogo de vez en cando ao Maiden, a NFL, que é o xogo de fútbol americano, porque eu fui un xogador de fútbol americano. Ole. E sí, claro, botas unhas par de pachangas, rollo FIFA ou tal, paras. E Pero xa sí está. que encantan moito os xogos de aventuras, de aventura gráfica, todo eso encanta. Mm. Mira unha cousa, vamos cambiar de tercio, porque eu tamén che quería preguntar Aí fomos. como xurde esa canle, ¿no? Como xurde Gabi G8 Isto, en Twitch? Como nace, ¿no? Como se deu? pois, nace Ibas de un día que polo salón, tropezache cun micrófono e dixeche: pumba, "Hostia". vamos a estremear. Pois, resulta que bueno, a min eu cando empecé a mí sempre me chamou, eu xa consumín YouTube desde que, bueno, non sei se sabes quen é Willy Rex, entendo, Ujú. o youtuber. Eu consumía Willy Rex cando subía vídeos de Call of Duty, encantábame o Call of Duty, e a min sempre me chamou, dijo, por que non subir vídeos? E teño grabado algún blog que eu creo que, non sei se habrá xente, bueno, non creo que sepa eso, fai anos que eu estaba na carreira e xa quixen montar blogs en galego daquela, Hostia, pero se os montaras daquela, muchacho. nunca Mira tuve que eu penso, se eu colgara os vídeos que tiña editados do 2003, cando naceu YouTube, nunca tuve a iniciativa nin tal, e moito me tiraba a conexión que segue aí Manolo, que vive, bueno, Ares Menifil, que está agora en Twitch en galego, ujú, a conexión que tíamos era lamentable, e é verdad que che tira mm, moito para atrás a hora de subir vídeos. claro. A min sálvame a vida o estar aquí en Madrid, porque eu vou estar aquí en Madrid, dende Madrid, e aínda así vou co móvil e xa ves que por veces pois entrecórtase ou falla ou Claro, tal, porque ao final estou nunha residencia e somos aquí ao mellor 600 persoas a tirar todos da mesma antena, da sabes? mesma Entón, claro. Eu sempre foi algo que me chamou a atención, cando me mudei para a estrada, descubrín a fibra óptica, carallo. vira un novo mundo, e Ahora que falas da sempre estrada, estoume dando conta de que ti estás na estrada e eu levo posta a camiseta dun grupo estradense, que xa os tiven aquí nun directo. os John Deres, pois non os conoso, Os John Deres son de da estrada, joder. Sí, hostia, non Sí, sabía, tío. rock en galego da estrada, tío. Hostia, vai botarlle un Ujú. ollo lá. Sí, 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 E mola moito. claro, o rollo empezou aí tal, cando estábamos, claro, empecé a opositar, e o tempo, pois tampouco me podía, eu gústame facer as cousas perfectas, non me gusta empezar e darlle a gravar, non, eu quero ter xa todo perfectito, e todo ben cuquito. E claro, eu, pois cando foi o confinamento, dixen, pois ora é o momento de probar. Había tempo, claro, había tempo. Claro, e fixen así un pouco é verdade que facía os primeiros streamings era en castelán. E tiña Mm. moito porque xogaba o Call of Duty e tal, e viña moito público latino e tal, pero era moito de coña, facemos as bromas, Adrián Díaz, o presentador da Televisión de Galicia, Hmm. tiña un programa, foi o primeiro Sí, programa de sí, Televisión de certo. Galicia, Hai Corentena. Hai corentena, sí, señor. Hai corentena. Eu empecé aí a facer preguntas, meterme algunha vez que outra no programa e dixo, jova, sempre me molou, e de feito ainda teño idea de querer montar un podcast ou algo así, rollo comentando noticias e todo eso, con peña,
Jova, por a falta de tempo e a falta de tal, sempre me chamou. E sempre quixo montar algo así. E non teño aí, algunha vez o montarei. Hmm. Claro, Agora queda deixei. registrado, se alguén o monta, xa podes reclamar dereitos e Sí, cousas aí, destas. aí, aí, Xa está aí, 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 registrado. que Agora cotiza. está registrado xa. Claro, despois empecé, deixeino, pois tampouco xa se podía empezar a salir, e dixen, tampouco me motivaba, falta de motivación. E empecé co rollo de TikTok tamén. Despuntei aí dunha maneira espectacular, que non sei onde saleu. E despois en setembro, outubro, dixen eu, por que non me animo pois a facelo todo en gallego? Twitch gústame e tal, pero empecé Foi antes TikTok, Sí, despuntar en TikTok sí, sin duda. Sí. que en Twitch. Despois arrastrei en TikTok, arrastrei toda a peña. Pero Vale. sí, despois a xente xa pois cambiei, moitos dos meus seguidores que tiña marcharon, os de Twitch, porque en gallego, e de feito fixe un anuncio, tiña unha pequenísima comunidade de 500 seguidores ou así, Ujú. o sea, xente de LATAM, de España, e moitos marcharon. Foi un baixón, claro, eu fixe un comunicado, xa tiña un Discord e dixen, mira, eu vou falar en gallego, é como me sinto, é a miña forma natural. En TikTok tamén, cando despuntei, intentei, fixer algún TikTok en castelán, pero non son eu. Eu non son Claro, eu. porque digo eu, Non... ti sempre usache o galego, non? É dicir, ti sempre Sí. sempre na casa mamache galego, non? Ai, De sí, eu sempre. sempre. Eu sempre son gallego falante, con geada, con seseo, e Claro, claro, a ver, do eu sur da Coruña. entonces, claro, eu non son natural, non son eu. Cando esos youtubers que che din, sé tú mismo, tal, é que é verdad, eu non son eu, non me sentía cómodo. E a xente empezou pum pum, pum pum, pum pum, pum pum, pum pum, pum, e dixo, hostia, sabes, pois Sí, mira, é que sabes que pasa? Eu penso que ao final premiase aquí, o que máis gusta, non sei a xente, non, o que terá que dicir a isto, non? Pero eu penso que o que máis se valora nestas cousas é a naturalidade, non? Esta sí, peña que sin duda. eu tamén, alguén que está falando así, impostado, non? Temos unha coña aquí en Madrid porque cruzámonos a veces con algún rodaxe e cousas destas porque vimos camiñando do chollo, non? E un día estaban todas as rulós estas de peluquería, Mm. maquillaxe, non sei que tal, e estaban maquillando ali a unha tal, e grabando o fondo dunha rúa, non? E nos cruzábamos a rúa así, non? Nos íamos camiñando así e a rúa na que gravaban estaba cara aló. E digo, viña co meu colega que tamén é así de facer parvadas, non, comigo. Somos moi fricosos os dous, non? E dígolle, cam camiña natural, curso que igual están grabando. E íbamos os dous así coa cara, sabes, tal. Deulle a risa do maquillaxe, tío, estaba do maquillaxe aí, Super tesos. jajaja, ríndose e tal. Pero sí. É que eu penso que o que premia aquí é a É naturalidade, a non? Este rollo naturalidade, de a eu frescura, tamén o non? penso, o sea, foi algo que aí foi que eu tamén estaba con esa mentalidade, fai Mm. 2, 3 anos, co de en castelán, chegas a máis xente, tal, home, inglés tamén, a xente é moi Mm. perezosa a hora de escoitar un En chino, idioma. un indio En tamén. en chino, ese E non vexo a efectivamente, ninguén perdendo o cu por falar indio. eu que sei, eu sei que prefiero ter unha comunidade, unha pequena familia, por dicirlo así, aí guai, montada, e ser eu, é o que queiran Mm. que me siga, como siga alguén de Burkina Faso. Se lle justo, pois, brutal, pero sendo eu. E total Mm. é algo que non busco vivir desto, sabes, o sea, No, non quen poidera, no, pero tamén eu penso que no momento que unha afición, unha actividade amadora, que sería para dicilo, aínda que amadora sona moito a amadora dos tonechos, no, pero unha actividade que a fas por gusto, no, porque che gusta, porque che come o tempo, por non sei, algo que fas por gusto, no momento en que pase a ser o teu modo de vida, eu penso que empeza a tensionar xa non pasa de, xa para de ser por gusto. É dicir, no momento que eu dicíalle outro día, non sei a quen, efectivamente. falando sobre este tema, estábamos falando nunha conversa, na casa, porque Mm? eu non falo só aquí, eu falo na casa tamén. E e decíalle, joder, é que no momento que a túa neveira é que o que comes e o que pagas, as facturas e todo o rollo, dependan do que estás a facer,
Aí xa estamos falando de palabras maiores, xa non hai Sí, sí, lugar a sí. erros, xa non hai lugar a comunicado porque vou cambiar de idioma, xa non hai lugar a nada diso, é dicir, se tes que vivir diso, xa tes que ir por donde, máis ou menos por donde che vai indo a xente. Que eu incluso bueno, eu xa fixen algunha que outra campaña publicitaria pagada, Ujú. e a verdade é que eu sempre lle especifico o que vai haber. Vai haber unha naturalidade. Ou é algo moi cerrado, pero Sí, moi que home. tes, pero bueno, xa apartei algún, sempre lle digo, mira, vai ser así, así e así. Non te sorprendas. Quero dicir, non Mm. vou non facer á miña maneira. Se metes un guión, pero ese guión vai ser trasladado a min, a interpretalo eu, como eh, é que senón non quero vender algo que bueno, chicos, me compráis esto y no sé qué, y no, Sí, no, sí. non vou Mira facer que eso. nos di Fedellos aquí, que di, eu facendo os titores que falábamos antes da fibra e tal, facendo os titores que estou facendo polo do Galiza TTD, que vos animo a que entredes no servidor de Galiza TTD, de Ah, Galiza TTD, porque é un mapa de Galiza dun xogo que é o Open TTD, que é ah, para xogar a medios de comunicación e todo isto, aí atoparedes na zona de San Sadurniño un lugar que se chama Alobeira. O obxectivo é poñer aí un aeroporto e chamarlle o aeroporto Inolita Rodríguez, como a miña joder, veciña. o metaverso aí, Sí, sí, sí. Di que está flipando tamén que aínda con fibra, vídeos que son super sinxelos e tal, tíranse máis de media hora subindo. Bueno, máis de media hora. Hostia, Eu oxalá na Lobeira subiran en media hora. Eu teño que deixar pola noite e ás veces fallan no medio da noite. É dicir, pois non, pero di aquí máis de Lobeira media ergo hora, sum. tío. Sí, bueno, a ver, estamos falando, eu teño algunha conversa antes de aprender o sistema de alixeiralas e todo o rollo, tiño algunha conversa que eran 4 e 5 xigas, Pero a min o que eso, subir non me tarda media hora, tarda moito, tarda moito. O que tarda en procesar. Non sei. No, bueno, Claro, a o mí o que procesado tarda unha barbaridade. Eu, unha de feito, animalada, teño pero 2 vídeos, oiche, fixen 2 vídeos en sí, 360 graus, teño un por editar, pero que xa me está dando pereza editalo, polo tempo que tarda en procesalo. É dicir, sube no hostia, momento, pero o procesado dun vídeo en 360 que despois ti podes mover ou se tes unhas gafas podes mirar ao sí, redor sí, e tal, o procesado é brutal. Levoulle o último unha noite ata a hora de comer, sabes? Dende as 8 da tarde que o puxen a subir, o sea, acabou de subir ás 8 da tarde, que viñamos de algures, eu deixara subindo o vídeo toda a mañá, dende a ah, mañá todo o día, porque fóramos comer a casa de meus pais ou algo así. Estuvo subindo e ainda tal, non sei estaba que. aí. Cando cheguei, estaba rematando de subir e cambiou a procesando. E dixen, ai, que ben, pum, aceptar, pum, finalizar. E seguía aí en procesando. E seguía aí en procesando. E dixen, joder, macho, eu mañá teño que ir para Madrid e isto está Se procesando queda aínda, aí. non vou levar encendido na maleta. E procesando. Bueno, pois acabou ás 5 da tarde. É dicir, eu estaba recollendo, estaba facendo maleta todo o rollo que ás 5 máis ou menos teño que sair xa coa maleta pola porta da casa e ás 5 menos cuarto, unha cousa así, estaba recollendo o ordenador. Mi madre. Que dixen eu, ollo, o seguinte vai en verán xa. Pois, Xa pois, directamente, vacacións. pois o que ia subir, a min eu nunca tuve problemas agora ca fibra. E teño 600, pero Mm. con 600 megas eu as charliñas que facía eu, tiña algunha de 2 gigas e de 3 na llama, Mm. Decíalle aquí que non a YouTube Ah, vídeos de 15 8 ou 15 gigas. minutos, pero que así as coñas igual Son son 15 15 xigas, gigas. pero aí tes que mirar o editor e o que che saca e pasalo por algún alixeirador, porque hai moitas veces hai algúns programas que alixeiran quitando os negros, sabes? Porque a información que non vai no vídeo automáticamente os procesadores gráficos entendena como negro. Entón, pintan negro. E moitas veces quitando os negros, ademais aquí en Twitch que se usan estes fondos así oscuriños e todo isto tal, alixeirase moito, é dicir, eu teño pasado de 2 gigas e medio, agora que os alixeiro a 500, 600 megas, Buah, vaya Facer lixe. dun M4V a un MP4, meterlle un alixeirado de 2 gigas, ao mellor. Ollo aí, E realmente tampouco estás emitindo, sabes? Isto está emitindo en 720, tampouco estou emitindo unha calidade que digas ti, Dios, é Sí, que claro, é que claro. o meu vídeo en 4K e quero que suba en 4K. No. Claro, claro.
É dicir, a maioría da xente vai no ver unha pantalla dun móvil chusquero, dunha 10 ou dunha 11 destes con Android. Entón, o rollo é tamén o que ti queiras, no? A calidade que ti queiras. Non sei, eu vexo así. Entón, cando che deu polas entrevistas? Por esas conversiñas, esa charliña nocturna? Porque, pois doume, porque a mí gústame escoitar a xente. Gústame aprender da xente. E dixen eu, pois tamén mola o tema, gústame falar, obviamente. E dixen, pois por que non? Pois non me dera conta, Entón dixen eu, pois quero montar así un rollo programilla no que trae xente que sea pois un pouco influente ou experta en certos ámbitos a falar aquí da vida e tamén a curiosidade por saber como o traballo que hai detrás e todas esas cousas. Por eso teño pois desde un surfista profesional hasta un presentador, a actores, a cantantes, e claro, pois sempre me gustou ese Cal rollo. foi esa que che volou a cabeza? Que dixeche, Dios. A redonda. A que dixeche ti, esta quedou redonda. A de Toñito de Poi. Sí. Foi algo que me sorprendeume por conocelo a él. O sea, aparte que eu son moi fan dos Heredeiros. Nos dixan aquí, tamén le gusta Friends. Lo tiene todo papi. Ai. Claro, a min... Ai, mira, estáme chamando a Amazon. Ai, ves, isto ia pasar. Espera, vou coller, Vale. Estálle pasando isto porque nos dixo antes de comezar o directo, dixo que houbera un erro con envío de Amazon. Ele está esperando aí un envío de Amazon. Agora preguntaremos que lle pideu a Amazon aí. Estaba esperando un envío de Amazon, trouxeronlle un e resulta que cando se deu conta non era o del. Correu detrás do repartidor, pero claro, os repartidores sabedes que van a carallo sacao e entonces non lle deu tempo a localizalo. Entón esperaba esa chamada para que lle cambiaran o rollo. Entón, dinos aquí o Madialevo que a de Toñito de Poi xa é un clásico do Twitch en galego. Sí, a verdade é que eu teño que recoñecer, agora yo direi a él tamén, non sei se me está escoitando, teño que recoñecer que cando estás neste punto de programar cousas e facer programas e facer vídeos e facer conversas e toda a pesca, tes que deixar de lado unha cousa que me gustaba, que era ver entrevistas e ver conversas, porque eu seguía moito, pois, por exemplo, lo que tú digas de Alex Fidalgo, seguía moito o Sexto Grao que comezara o Isaac González, seguía tamén algunha que outra conversa das primeiras que facía Orgullo Galego. O que pasa é que cando empezas a ter máis axenda, vale, pois as cousas vanse de nai e comenche tanto tempo que non eres quen de consumir ti o que che gusta a ti consumir, que é o que fas tamén. Entón é o tema. Agora yo diremos. Mira de que cara. Está aí un nubilado, está... Claro, é que... Claro, non che dá o día, quizáis de madrugada, pero claro, é que de madrugada eu dadevos conta que esta empezou ás 9, pero cando eu empezo ás 10 e a conversa dura 2 horas e cuarto, non remata cando vos vedes que remata. É dicir, eu ainda quedo falando ao mellor coa persoa, pois cousas que non se poden dicir en directo e que quedan para nós, esas conversas que non se publican en ningún lado porque non se graman directamente, e quedo falando ao mellor, pois tense dado casos de rematar un patiño en Twitch e quedar a Eva Maseu ata as 2:30 falando. I'm entón, back. Agora que nos conte, que era o que pediche por Amazon? Vale, comento vos. Eu comprei unha aspiradora e unha sartén, vale? Aí está. Eu, como son... aquí un home do seu fogar. Efectivamente. Yo necesitaba unha aspiradora porque estou cansado xa de barrer. E claro, dei o paso. É unha sartén porque faceme falta outra sartén máis a maiores. O rollo é que aquí na estrada temos un chamado Amazon Locker. O Amazon Locker son taquillas que claro, que pides, e como eu non suelo estar moito na casa... Hai diso na estrada, tío. Chaval. A ver, vou facer un chamado aquí a Secundino, alcalde de San Sadurniño. Vamos a ver. Queremos un Amazon Locker
en San Sadurniño, ali ao lado do Pazo da Marquesa. Se non hai, que o brutal. mellor o hai, e estou aquí ladrando como un becerro, sabes? E o mellor o hai. De feito, cando cheguei aquí á estrada e vin a existencia disso, dixo, isto é unha santísima maravilla. E claro, eu collín e dixen, pois mando. Que pasa? Que a aspiradora non colle no Amazon Locker. Entón, mandeino a outra dirección a un negocio que ten a miña familia e dixo, está aí de punto de entrega e quédame cerca do traballo. Pero o sartén dixo, sartén vai para o Amazon Locker. Resulta que o Amazon Locker está avariado. E chamaron a mediodía e díxome, mira, perdona, pero es que el Amazon Locker está avariado. E dixo eu, bueno, pois... Dixo, está avariado en castelán. Así, avariado. Seguro que está sí, avariado. seguro que dixo mal. Está avariado. Está estropeadito. E dixo, lo siento, güey. Pois mira, pois mandádeo a... Oxe, vou estar na casa, que aparte estuve limpando os baños, que xe tocaba, limpos unha vez á semana, xente, hai que ser higiénicos. Estaba limpando os baños e que vou estar dentro da casa, pero a partir das 5:30. Vale, perfecto. Pois a partir de aí vai sartén. Vale, pois chegou o repartidor sobre as 6 menos cuarto, máis ou menos, e o tipo iba con prisa, iba full, e claro, tocou o telefonillo e dixo, non sei que García. E dixe, García, sí, ese son eu. Chegou co paquete, eu xa via que o paquete era algo pequeno, pero era unha sartén. Para levar unha sartén, xa dicías ti. E dixo, ojo a la tixola enana. Entón, collín o paquete, e dixe, sacou a foto, tal, entrei adentro, non iba a entrar afora. Obviamente, sí. Fajo así co paquete, pero isto non é unha sartén. Miro así, non é unha sartén. Vexo o chollo e vexo Luís e Rocío, non sei, poña ali. Eu, salí. Claro, eu ando descalzo sempre. Collín as chaves, puxen os tenis rápido, fun correndo, e o repartidor xa non estaba. Xa estaba en Villa García, polo menos. Empecé a chamar, a contactar con todo Dios, con DHL, con correos. Nadie sabía a existencia do meu envío. Entón, contactei con Amazon, que o seu número parece que chamar ao CNI, e descubrín un número aí extraño que me puto axudar unha chica super amable. Chámate un Nacho, no? Hola, soy el agente García. ¿Quiere usted contactar a Amazon? É que é increíble, contactar con Amazon. Casi me pon aí con 10 Bezos. E dixe, empezoume a falar, mira tal, pues al ser un error humano, el producto que usted tiene, si no... Claro, porque tramitó, sé que non poden avisar ao repartidor mientras maneja el auto por peligrosidade. Ten que o tipo parar a jornada e chegar... Estes americanos. Ante todo, seguridade vial, ante todo. Entonces, eu collín e dixo, bueno, pero mire, se o tipo marchou fai 20 minutos, ao mellor está cerca, porque o meu paquete tamén era da estrada. Entón, dixo, pois, ao mellor píllalo cerca, pega a volta, ou tal. O tipo debía de estar xa por sobrado dos monxos, porque non entendo. Entón, collín e dixo, bueno, e que facemos? Eu mando un correo e un SMS, dixo tía, vale. Si el repartidor no llega antes de las 10 de la noche, ese producto es para ti. O que teño. Sí, fano moito. Eu, de feito, teño 2 pantalóns de moto grazas a iso. Pedín un da talla 32, mandaronme un da talla 34, e dixen, mira, pero eu pedín un da 32. E pa cando ben foi, despois engordei, ahora si vemos 2. Teño 2. Dixen, no, ese queda con el, e agora che mandamos un novo. Hostia, chaval. Pois, pero eu non lle podo sacar utilidade ao que teño ahora. Vale, porque agora vame devolver os cartos en cheque regalo, porque eu quero a miña sartén. Entonces, porque ferretería non hai. Estamos falando na estrada, hai punto do Amazon Locker, pero non hai ferretería. Hai ferretería, pero eu quero esa sartén. Quero esa sartén. Esa en concreto. Esa en concreto. Que é full equip. Como di a sartén? Como di? Subiste, gracias. Ollo, ese sartén polo menos polo que costa a santa sartén. Espero que mo faja. Mira aquí, a pregunta do millón, que di aquí Fedellus. A pregunta do millón. Se o repartidor non chega antes das 22, significa que llo cobran a él ou que pasará? Non o sei, eu que sei. É que me acabo de ter, que non sei o que é. Espera. Unboxing.
imos ter un unboxing en directo aquí do que lle mandaron ao tal Luís e a tal o que seña. Como se chamaban os tipos? Non digas apellidos, Non ten apellidos. Luís e que? Que era? Ainda encima han volto pa agasallo ahora. Non te acordaste de mi No. aniversario, Aquí malandrín? pon Luís. Só pon Luís. Bueno, Bueno, se Luís está atención. por aquí no Eu chat, pode reclamar o que é. eu Antes de abrín dicir o así- que é, se hai algún eu abrí- Luís que perdera hoxe un envío de Amazon, Vamos a ver que é. porque claro, entendo que a ti verdad- non che chegou o rollo de xa che enviamos o rollo e tal. A verdade é que non sei o que é. De feito, hai dous destes. E aquí pon Enjora RC Moto Car Boat. Motocar Pero- Boat. Sí, pero barco e Radiocontrol. É É un radiocontrol. radiocontrol. Sí, RC é Pero- radiocontrol, non? Pero, sí, supoño, pero... Será un módulo, será unha batería para un Bueno, radiocontrol. ora é meu, podo abrilo, non? Entendo. Supoño que sí. Mira, aquí delinquindo. Diría meu Ora- pai, aquí delinquindo. A mí acábame de chamar esta señorita Que é para ti? que é meu. Así que, Mira, a ver esto. mira, salúdanos dende ollo, cuidado, que temos aquí a Chivarín67, que é Andy Chichester de mira quen fala galego, que nos está falando dende Nueva York, dende o estado de Nueva Andy, York, que tal? o norte da Grande. costa este. Hola, Fran e Gabi, saúdos e apertas dende os Estados Unidos de América. Mola moito a entrevista, pero teño que marchar. Logo verei na enteira. Abur, chao, Andy, que tiñas un moi bo día. Chao, Andy, tío. Que aí está grande. comezando o día, tío. Sí, ali sí. Ah, pois é un motor. É un motor de radiocontrol, o mellor, non? Pois mira, pa agora po verán, pa un ventiladorciño ou algo, Pide o resto das pezas e monta o coche. trae unhas pegatinas, Tes o caro, tes o caro que é o motor, carallo. Pero hai dous, Ese iba a hipervitaminar o coche, me parece, con eses motores. Non sei, pero eu sei dun que con isto fai moito mal, Pero bueno. Aí non digo que non. Teño un amigo eu coñezo aí varios, que é medio delincuente. Pero... Non che flipaba, de neno non che flipaban os radiocontroles, porque eu tiña, había un coñecido meu tío, había un coñecido meu tío que facía avións, tío. Con madeira de balsa e todo o rollo, facía avións de radiocontrol, flipabas. Iban volalos a Moeche. Moeche hai unha pista, hai un mini aeródromo, a verdade é que non vale, non aterriza un Antonov, no, pero unha avioneta pequeniña, ao mellor sí. E ali nese aeródromo voaban esas maquetas grandes, tío, pero había auténticos bichos ali, Hostia, a mí flipou. A ver, o aeromodelaje ese tamén me flipaba moito. Nunca, bueno, a meus irmáns regalaranlle un helicóptero. Xan quería un Satisfyer. Un Satisfyer. A ver, joder, que mágoa, podía ser un Satisfyer. O mellor, oye, coas pezas necesarias non deixa de ser un motor que vibra, que xira, pode chegar a vibrar. Efectivamente. Dicir, Por lo menos regalar, que sacaba de utilidade a moza, eu que sei. Eu jova, por lo menos algo útil, a ver, un motor... Eu que sei, podes poñer unha culler e unha pila de petaquetes para remover o colacao, por exemplo. Nunca se desfai ben en frío. Ahora no verán que non se toma quente, metes aí a batidora, sabes? Eu non sei. Por darlle unha utilidade, Ou se os pos os dous en contrafase para montar claras. Ahora que estás aí a tope co culturismo, joder. ¡Pum! E ahora que? Física cuántica. Crea un burato negro aquí. Claro, e montas aí unhas clariñas, aí faz este pan de nube que lle chaman, que é bueno, ultra buenísimo. Oes, como unha vez que nace todo isto, dixeche que a de Toñito de Poi flipouche moito. Eu flipei cunha conversa de Toñito de Poi. Decía antes, mentras ti estabas falando co de Amazon, coa rapaza de Amazon, que cando chegas a un punto de estar creando tantas cousas e estar facendo tantas cousas, perdes un pouco ese poder ver esas cousas que a ti che gustaría ver e non podes, non? E eu dicía que, por exemplo, non vin moitas das conversas que ti fixeche polo tema de que, joder, o tempo que duran e o pouco tempo que tes, non? Cando estás a facer ti o teu, non? Pasa ben. E é unha mágoa porque sí me gustaría velas, non? E a de Toñito de Poi vinlle unha, non sei onde foi, que o entrevistaron, que o tipo nada, joder. Hai que moloume moito, porque o tipo fai natación de fondo, sabes? Fai natación en augas abertas. Eso non me comentou. Dixeron, non sei se fora nun Land Rover ou onde fora que o comentara, no? Que o tipo estaba para adestrar, sí. Para adestrar ia de
facía a Ría de Vigo, non é? Por un lado, bueno, a de Dios. É dicir, o Nacho métese tundas boas de 3.000 e 4.000 metros. É que a mí sorpréndeme del porque non me esperaba nada deso. Ora que nade, o sea, é moi random. O sea, non sabes por onde se vai a salir. O de que vai ao Amazonas, De feito, os discos, o último disco inspirou o de ali, Indios, sí, bueno, Sí. é moi así. De feito, xurdiu dai por eso. Ese misticismo, eu creo que tomou ayahuasca. Isto Lambeu aposto que algunha veis que rá destas, non? eu aposto que probou ayahuasca, fijo, tío. Non me acordo de preguntarlo, pero fijo. Fijo, sapo bufo a tope aí, É que, Sí. é que espérame calquer cousa del, que estuvo con Bueno, ti serpes aí. sabes que ten, aparte, ten aí como un papel de Wes Starring, sabes? De guest starring Sí. no Alberto Piñeiro Cayetano. Que de puta coña. Sí, O sea, sí. teñen algún Sí. vídeo aí. Eu teñen un vídeo, mira. Teñen un vídeo. E recomendo vos pasar por Alberto Piñeiro Cayetano, pola canal de YouTube, e ir ver o vídeo onde está o Nacho esperando no monte, no coche, a que veña o tipo que lle vai cortar o árbol, vale? Valle cortar unha árbore ali, e chega o Nacho, corta a árbore e non tiran unha árbore en riba do coche que teñen ali. Un coche que viña andando o coche, no vídeo, sabes? Tiran árbore e logo vanse os dous de riba do coche todo reventado de caerlle un alcoholito encima. E vanse os dous no coche andando, mira. É que eu morría, morría ese día, Bueno, a vida está dura, é máis que se vai por. Sempre diso, non? A vida está dura, é máis que se vai por. E vaise co coche todo reventado por ali adentro, mira. A min íbame mal, No, o Alberto, ese é o que tuvera o Ten un vídeo bar, non? creo. Sí, isto vai que se queixara dos impostos, fai non, No, algo así. queixase moito de como Isto están vai subindo os impostos. Sí, isto vai para a piscina do Coletas ou algo así, dicía, ou sempre dicía eso. Sí. Isto vai para a piscina do Coletas. Sí. Pois esa canle tiña o vídeo ese que cortan a árbore que eu pero escarallábame, porque además chega outro, pero ti sabes o que faz, rapaz? Eu non vou saber, fixen FP e tal. E cortando, tal. Madre querida. Aquí lían ali. Oe, no teu neses momentos que tes para consumir ti contidos, que contido che tira máis? Eu vexo de todo. O sea, pero é que teño pois algo que fai humor absurdo, totalmente absurdo. Vexo calquera cousa random, pero que me de feito humor absurdo tipo meme de Capitán América. Ese tipo de sí, chistes. cousas sí, pero randoms, pero vídeos a min calquera parida como eu non lle fai rir á xente, faime rir a min. O algoritmo de TikTok e así está tolo comigo. O sea, porque me enséñame cousas pois desde unha caída destas coñas ou Cales son ese tipo de vídeos que ves e que dis ti, isto, Dios, estou caendo moi baixo. No, pero fíxome rir. Porque eu vou dicir agora uns, tío, que danme entre noxo e enganchanme, sabes? Estáme dando noxo, pero estou querendo velo. Eu que estou vendo dame moito asco. Con TikTok é que a xuventude agora ten unha creatividade brutal. Porque eu non, ou eu polo menos no meu instituto non facíamos eso, pero houve aí un vídeo aí atrás duns chavales no instituto que cas mesas facían un ataúd e ca outra mesa facían como de tapa do ataúd. E tiñan, había un rollo facendo de morto, un de cura, a viúda así, chorando no cadaleito ali. E entra a profesora e un en nombre de patria, ela chorar, e pum, tapando, e todos, e outro, ai, Dios mío, dixen, é maravilloso isto. Pobres profesores, Sí, pobres así a todo, pero creatividade onde haxa. Maravilloso. Pero, sí, pero grazas a Deus non son todo caranchoas, sabes? Non son todo caranchoas. Tío, a min ese tipo de cousas sí que non me molan. No, a min eso de facer cámaras bromas, ocultas ou rollos moi pactados, non me gusta. Claro,
Mira, hai algunhas cámaras ocultas que a mí gustaron, a mí gustan as cámaras ocultas tamén, pero Sí, pero as que son cámaras ocultas reais, non as que... efectivamente, tío, mira, Tiparraco, que facía é un youtuber que facía cámaras ocultas, que as facía moi guai. O sea, e non facía daño, nin iba a insultar, nin nada. O sea, era que te partías o cu. Aparte, a xente que dicía, é unha e ríase porque, Sí, sí. claro, jova, víase que era natural. Tamén hai cámaras ocultas que son super forzadas e vese que está todo pactadísimo, vamos. Sí, que teñen que estar vendo a cámara que grava, porque senón non habería ese Tío, plano, no? É dicir, eu que hai moita coña o rapaz italiano este, o de raza negra, sabes, que fai este o rollo de así. sí. Como é? Caliel ou Sí, Cali, non sei, algo Cali así, algo, non? sí. Sí. Pois ten unha facendo o rollo así, no? A unha cámara a unha suposta cámara oculta, no? Que sale un tipo trae un paquete e a Nacha, ai, tal, non sei que, non sei canto, e xira a cámara, non sabes? Fai como que xira a cámara e pon a un tipo cun traxe de croma, no? A min vaime Un mal, tío. vi un brutal dese no que é un tipo e fai unha broma á moza, rollo en plan, está agachado, Sí, sí, que que o distín. ve que vamos, que é que no, eu dixen, a tía ten ao mellor un problema de visión ou algo. E o tipo sale así, como lanzándolle non sei que, e el asústase, sabes, todo tal. E claro, vin como a resposta a ese vídeo facendo o mismo, rollo con croma, sabes, así tal, ou tipo, bueno, é que, joder, tía, é unha que Sí, diste, hai por moitas favor. moi forzadas. Ou estes vídeos que duran 11 minutos para explicarche como pintaron un banco para que un tipo chegara e pintara o cu. Un tipo pintar o cu unha vez nun banco que che Xa, están dando a tía. murga, bom, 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 11, 12 minutos, mira, tío, eu xa aguanto un minuto e fora. Eso Buah, si paro. tía. Mira o que nos di aquí Fedellus, que di, eu do Caranchoa o único que me molou é que como 3 meses despois do suceso, na película de Guardiáns da Galaxia utilizaron o insulto na dobraxe, o cal foi un traballo maravilloso. A ver, eu E do contéstalle Caranchoa, Ares Menetil, contéstalle el aquí, di, as referencias en sí, a movida de aquí, son ás veces o plus do dobraxe do que moita dobraxe de xente non referencias. valora. Sí, sí, sí. Efectivamente. Pasa tamén como o dobraxe en galego, jova. Aquí o dobraxe en galego hai expresións que son moi nosas, jova, Hmm. esas referencias son brutais. Pero eu, por exemplo, o tema de Caranchoa, moi mal por el e moi mal polo repartidor, porque, joder, Sí, Caranchoa, a ver, vale é, que estaba traballando, a saber o que tiña na cabeza tamén o repartidor, no, a mellor tiña un mal día un mal mesmo, non? día e todo, Que o tiña que certo telo. que A ver, tampouco a ver, é Caranchoa, hmm, a ver. o certo que sí, sí. É que O Nacho perdeu un pouco o sí, norte tamén. foise un Pero pouco a bueno, olla, sen excusar o fulano que ao no, no, final no, foinas buscando, tío. foi Eu non buscando, sei foi non sei se lle chegaría a arrear unha bofetada, non, diríalle: "Mira, rapaz, déxame pero tranquilo, chaval, tío, a que ver che de den que polo vas cu". ou tal, Sabes, vale, eu voume e marcho. punto, ¿no? Punto. Pero eu son máis de irme neses casos, ¿no? Pero se o Nacho é reincidente, pois ao mellor non sei. Que Para joder. min era moi alto, porque eu son baixiño, entonces tampouco me meto con ninguén moito máis alto que a min, que as hostias veñen de arriba e son máis difíciles de parar, sabes? Entón, aínda que teño lombo para levalas, tampouco hai que forzar a máquina. Di aquí, debullador, Fedellus, o dobraxe é moi necesario, sobre todo agora que cada vez hai máis xente que non sabe ler. Debullador, pa ti, lévocho, vale? Xa sabedes quen é o que fai mal. Mira unha cousa, dime tres canles, sexan estas de TikTok en galego ou de YouTube ou de Twitch, que che sorprenderan nos últimos meses, que che sorprenderan dende xaneiro, vale? Eh, No que vai de ano. no, que me molen a min, é que o Que seu che contido. sorprenderan, que dixeras: "Hostia, que guapa esta canle", tal. Que guai, vale. Pois, de Twitch, dígoche por redes sociais. Sí, dime. Queres? Sí. O sea, Sí, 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 sí. por exemplo, de Twitch,
sorprendeu moitísimo, joder, que hai canles que deberían de ser máis constantes polas súas habilidades comunicativas. É unha de Brais do Val. Sí. Brais ten unhas habilidades comunicativas moi boas. Sí, pero por Moi iso que ten boas. un traballo moi absorbente. Moi traballo, moi absorbente, efectivamente. Claro. É que Pero Brais traballa sería moitas horas e ao moi final é seguir traballando, sabes? efectivamente. Está moi en contacto co mundo audiovisual. Pero así de primeiras, jovai, que estou bastante desconectado, sabes? No tema de Twitch, sí que é que hainas moi boas, E non é por quedar ben, pero é que tú telo moi ben currado, joder. Telo Con poucos medios e con un poucos móvil, medios pero telo bien. moi ben montado e a calidade eso nótase. Eu valoro moitísimo eso. Tamén que se presente unha calidade, que non seamos, aquí son os de Twitch en gallego están aí apartados e hacen no, que se note que hai calidade, Sí, non que se solo cuida, que se cuida. A ver, os eu penso detalles. que hai que cuidar determinados detalles, ¿no? E precisamente agora vou facer un pequeno spam do que imos ter para a semana que ven. A semana que ven teremos a Manolo González, que foi socio fundador da Real Academia Galega de Audiovisual, actualmente é profesor de Historia do Cinema nun instituto de Ferrol, vale? O tipo é un puñeteiro libro aberto, xa o entrevistaron hasta en Xugueiras nas súas conversas, ¿no? E xusto a raíz diso, este Manolo foi o que me dixo que audiovisual, que é o que estamos facendo aquí, vale? Estamos facendo un produto audiovisual, chámase audiovisual e non visual audio, porque o audio pesa máis que o visual. E curiosamente é o último que dedicamos medios, é dicir, o último que merca alguén que quere empezar a facer streaming é o micrófono. Sempre se mira primeiro a webcam, a tarifa de datos para ter boa salida, ou non sei que para facer a captura de pantalla, o croma, non sei canto. Cuidamos moito o visual, a veces, Sí, non o sempre, sonido é moi importante, e o o son é moi sonido facémolo cun trebello destes, vale, que importante. curiosamente eu teño aquí o trebello este, pero isto non está captando audio. Isto que me estou escoitando eu para non berrar, para Efectivamente, escoitarme e a mí non mesmo, berrar. Entón é importante tamén escoitarse. efectivamente. A típica figura, non che pasou de escoitar a alguén dicir no, es que a mí non me gusta verme. Error. Hai que ver, No, hai que repasar as cousas. eu son moi de verme, son moi de verme. Bueno, sí, aí está o espello de feito tapado que nos dicía antes Almo. Dicía Eh, tapouno para non estarse mirando e tal. efectivamente. No, aparte, sabes, ese espello estaba traicionado, está moi traicionero, porque Claro, veríades todo ahora ves mesmo. todo. E non me gusta tampouco como queda. Pero sí que, bueno, o sonido sempre o intentei cuidar, Claro, que é un detalle porque bon, cuidar o sonido, o son, cuidar o son é unha pasada, é dicir, é un 60% do produto xa, é un son ben cuidado, porque ti quitas o audio, pois unhas ondiñas destas que hai programas agora para facelas, e xa tes aí un produto audiovisual tamén. xa tes o rollo montado. Mm. A verdade é que a min sorprendeume xa o que é o Twitch en galego. Vexo tamén El Rincón de Daniel, que tamén está aí, tamén foi unha canle que me sorprendeu, aparte Aparte que da sí súa que capacidade de volcar un bus sí, nun xogo de Eurotrack. efectivamente, que lle dá moito Eurotrack, pero sobre todo cando fala e tal, por exemplo, sí, porque está Miguel Fieiro, que tamén fai máis variety bueno, Miguel é un titán, Cando non está en sí, directo, Miguel? efectivamente, aparte que é a constancia en sí, Si, o que pasa que hai esa é unha cousa que tamén falei con Miguel, canto queima iso? claro, aí entramos no Ollo, detalle, ollo, porque traer contido fresco Mm. todos os días é É difícil, é brutal, é moi brutal, é moi difícil. Dadevos conta que aí joder, Gabi xa o sabe, unha televisión canta xente ten traballando, muchacho, para ter Moitísima. contido as 24 horas todo o tempo aí, e moitas veces tiran de refrito, moitas veces poñen cousas pola noite e todo Efe o rollo, que xa saíron pola efectivamente. mañá e cousas así. Entón, estamos falando de que todo iso o faga unha soa persoa, eso é de valorar moito. Eso de valorar moitísimo. Por eso Mm. cando vexo claro, porque eu xente como Mosiño ou xente como Ares, que, bueno, é amigo meu e tal, aí está o meu querido Manoliño,
que xogan, o xogo xa che dá como un contenido. Sabes, para min, non é por quitarlle mérito, ao fin e ao cabo, é un pouco máis fácil. Pero, o que vexo difícil, por exemplo, de Manolo ou de Mosiño ou tal, é ir ti co xogo. Claro, facer Enténdese? atractivo o que ti estás facendo. Porque eu si falo de creadores de contido varios, ao mellor transmiten o mesmo xogo, pero fano diferente. E aí está a diferencia. Porque ti case sempre quedas pola persoa. A ti Claro, é no, porque eso ti está claro, eso está sempre claro. pola persoa. Podes chegar ali polo xogo ou podes chegar ali polo entrevistado, pero ao final ti vas a quedar pola persoa que manexa todo. Efectivamente, porque a ti de pouco che vale que che faja unha raid de medio millón de personas Oxalá. se non quedas. Non Claro. Se ao non final queda. chega a raíz, conta o contador e empeza a baixar, e chega outra vez aos 23 ou 24 que estaban vendo o rollo. E terás ao mellor uns días de pois mira, tal, este tal, porque fixo E lo hacen gallego, lo hacen gallego. Efectivamente. E diste, hostia, este fulano random e tal. Bueno, pois é eso. Eu ao fin e ao cabo crear hai unha parte de que é innato e hai outra que é o traballo. Se tes dúas cousas brutal, se non tes que compensar unha cousa ca outra. Sí, volvemos ao que falábamos antes, ¿no? Das habilidades sociais, ¿no? Sí, hai xente que di, quero ser streamer, e diste, pero vamos a ver, si nunca fiache 3 palabras seguidas, sabes? Non eres quen de falar aí, de encher un baleiro de 10 segundos a donde vas streameando unha hora e propoñendo un sten. No, ahora pagarme si queréis que siga e tal. Diste, vamos a ver. No, tío, no, hai moito... Eu, mira, ainda fai 2 semanas tuve en outra entrevista, fai 2 ou fai 3, non sei, dunha alumna dun instituto, e preguntábame Bueno, que lle voulle dirías dar as grazas a Xan. Grazas, Xan. Aí, Grazas por estar aí. gracias, Xan, gracias. Invito a un cocido cando se eso, vale? Joder. Sí. Tanto tempo aquí non pagaches o cocido. Bueno, estábamos falando antes de divagar, como estamos divagando, o sea, divagando, non estamos divagando, que estamos falando, ¿no? Pero que máis canles? É dicir, estabas aí mencionando de Twitch e tal. Pues eso, despois en TikTok, por exemplo, hai mogollón delas, tío. Eu por exemplo, a min Leti da Taberna, que está por aí, tamén para min foi un descubrimento. Empecé a cotillear. Isto é de valorar, Isto que pon aquí, Xan, é de valorar. Estou aquí, oye, grande, Xan, grande! É máis, vouche meter, Xan, vouche poñer 5.000 lobeuros de recompensa por iso. Cando acabe o stream e a tope onde se poñen os lobeuros, que nunca o atopo a primeira, sempre teño que andar buceando por aí, vouche meter 5.000 lobeuros por estar aquí en vez de estar con Miguel. Aí o tes. Chantaje. E ide xuntando para ese super rollo, porque debo de ser o primeiro streamer que aos 30.000 lobeuros ofrece la friolera dun paseo en Harley. Ollo, un paseo en Harley de media oriña dentro de Galicia, non pode ser fora de Galicia. Pero por 30.000 lobeuros, xa hai un que o gañou, xa o Juan dos do Rei ten un paseo en Harley en verán, Aí o deixo, Dentro de Galiza, brutal. Punto que queirades, 30 minutos de moto e o mesmo ata o gravamos e todo. Ollo, Aí queda iso. Eso non se dije que non hai. Porque non mirades, joder. Non hai cousas boas aquí, Claro. Pois claro, como che venía dicindo eso de TikTok, pois Leti, vexo, que vexo mogollón. Estuve cotillando a ver que máis facer contenido en gallego, porque gallegos hijos, pero fan contenidos en castelán. En castelán, sí. Pero sei que vexo algunha vez a unha chica que se chama Iris Gestoso. Ai, sí, que está en TikTok, ¿no? Que é de ten maquillaje. Tamén canle de Instagram de maquillaxe, sí. Hostia, maquillaje. A mí mola o rollo ese, tío. Justame a veces así vexo algún que outro vídeo dela, cando me sale.
Tamén, bueno, hai a José Alves, que canta moi ben, a mí mola tamén ver covers así de cancións e tal. Bueno, entón podeste flipar moito tamén co cousas, co Carlos aí. Sí, tamén o cotillei a Carlos cousas. ten algunha cover chula aí tamén, Efectivamente, tamén o cotillei, pero bueno, está en YouTube, máis en YouTube, non? Ten en TikTok tamén. Penso que está en YouTube, mellormente. É que o Non sei cotillei se en ten YouTube. TikTok tamén, pero está en Eu YouTube. cotillei no YouTube. Sí, o sea, é que, é que non hai tantas cousas, tamén Hai un moitos. non che parece que hai un exceso agora mesmo? Hai un que é moi bon, ollo, que haxa moita oferta, porque así todo o mundo atopa algo que ver, sabes? Pero non che parece que hai quizáis exceso. está xa decaendo polo tema de que estamos saíndo xa do que foi a pandemia máis grave e tal. Pero aí é onde se vai a ver quen sigue e quen non. O sea, Claro, é que pasa? Que eu sempre dixen que moitos dicían, ou eu teño escoitado, TikTok é máis fácil medrar, máis fácil, sí, o sea, a nivel potencia, motor, o sea, TikTok é con un Fiat Uno turbo, pos que entenden de coches, teñen Desbarátase. é un reprise brutal, non? O sea, ten unha arrancada brutal. Se pode Sí, pero a nivel visibilidade pode che dar increíble. E medrar e ganar seguidores, pois sei que é moito máis fácil que outras redes sociales. Suben todos. Manterse é o complicado. Eu sempre digo, manterse e ofrecer o contenido fresco e aguantar, o sea, que eses seguidores estean, jová, que ben me cae este tipo, como me gusta o seu contenido, manterse é o máis difícil. Non é subir. Sube calquera, por dicirlo así. Eu penso que aí, e voltando ao que dicías, no, de que as oposicións eran unha carreira de fondo, eu penso que isto das redes sociais sí que é unha carreira de fondo. O que pense que vai chegar á rede social en 3 meses vai tocar o ceo e manterse nel está moi equivocado, porque Vai levar un hostia como un tempo. sí, podes tocalo, pero Man, como non sigas traballando o triple do que traballache para chegar aí, olvídate. É que manterse é onde en realidad se ve o que aguantas, o que non. Eu vi un mogollón de xa falo a nivel, non entendimos do reprise, arrancada, Xan, arrancada. O pum, arrancada. O eu vin un mogollón de xente das redes sociales, sobre todo en TikTok, que medrou pola pandemia e tal, incluso chegou a 500.000 de seguidores a nivel nacional e tal, estar no olvido. Caer no olvido, non subir contenido. E pasou en YouTube, porque eu volvo a repetir, eu empecé a consumir YouTube no 2012, cando estaba ese Willy Rex, ese Stax, esa peña, que ahora mismo é su peña tocha, pero como a ela había xente, como esa xente, había moita xente tocha que caeu no olvido. Con millóns e millóns de seguidores. Eso ten que ser un mazazo, pero de aupa. Con millóns e millóns de seguidores. Dicíanos antes Xan que o fieiro para en verán. Eu tamén dende o ano pasado comecei a facelo, de parar xullo e agosto, todo xullo e todo agosto, só subo a lista das 50 do YouTube esta que fago, vale? Que esa fago rapidiño e tal. Pero o resto paro porque que dime conta cando eu empezar as conversas ao principio da pandemia, no primeiro confinamento, no? Allende los años. Alén dos anos, vale? Alá, cando comezaba a pandemia, pois eu queimeime, tío, porque eu además cando empezo unha cousa empezo a fondo, digo. Eu igual, eu vou empezo a full, muerte. Entón, claro, eu empecé, non me valía, unha conversa cada semana, no, diaria. Hostia. Diaria e en Instagram. E collo o vídeo de Instagram, descargo, edito e subo a YouTube. Buah. E logo convirto a podcast. E, claro, ti imaginaste, claro, tiña tempo todo do mundo. Entón eu facía todo iso, tal. De repente dime, neno, volve para Madrid a traballar. E diste, hostia puta. E claro, eso xa estaba andando. Entón, sigue iso tal. Eu chegou un momento que foron a primeira tempada das conversas, foron 43 conversas, 43 días. Pero xa chegou un momento que decidín os fines de semana non subía conversa, é dicir, facía conversa, pero non a subía, sabes, quedaban aí, e ian indo, e despois descompón todo ese vídeo, compono para YouTube, sabes, porque era un vídeo vertical de
sí, é demasiado traballo que tampouco ten unha repercusión que digas ti, sabes? Tampouco vías como dicilo? Non vías un premio a todo ese esforzo, no? Queimeime e parei. De feito, o parón fora dende xuño que acabou o rollo ata outubro que volvín a sacar o primeiro vídeo que foi, curiosamente, a lista das 50 do YouTube, a segunda. E dixen, no, isto ten que ir máis paseniño, máis sosegado, tal. E chegamos a isto, pero claro, vas collendo cousas, e fíxome moita gracia o último vídeo que sacou o Carlos, que fala de aprender a dicir que non. Sabes, aprender a dicirlle que non a determinadas cousas para facer outras mellor, sabes? E púxome a pensar, ese vídeo púxome a pensar e voulle dar unha volta todo o verán o mellor a darlle unha volta, unha repensada, non? A todo isto de dicirlle que non a determinadas cousas e dicirlle que sí máis a fondo a outras. Sabes? Non sei. Eu tamén, o sea, nese aspecto que acabas de falar é moi importante o saber dicir que non. Eu tamén era, con isto, cando empecé así con TikTok, empecé a medrar e eu son super agresivo. O sea, super tryhard, o sea, eu iba a full, subía vídeo todos os días, subía pum, a mesma hora, pum, Eso queima moito. a bloque. Eu o día de hoxe fago, se teño tempo, sí, se non, non. Sei que procuro ter o vídeo, sí, pero vou con calma. E justame antes, se posible, dedicaba, teño que ter este contenido, teño que tal, non sei que, se teño tempo, teño, se non, non. E a xente vaite, que moitos pasan streamers grandes. É como que paro de subir e a xente vai se olvidar de min. Non se olvida de ti. No, o contrario, porque eu vexo cando mellor paramos unha semana ou cando paramos 2 semanas por cousas, no, tal, que as voltas sempre son brutais, é dicir, sempre Brutais. máis xente, xa tardaba, non sei que. Está moi guai eso, tamén mola. Sabes, era como lle dicía eu a Lucía cando Ver que te estábamos no botan de estranxeiro. menos, son, o Claro, sea. cando estaba no estranxeiro, eu quero volver ao estranxeiro, sabes? Para vir de turista e ser o neno mimado, no? O que lle fan ao churrasco, que lle poñen, Aí estamos. sabes, aquilo, tal, non sei que, porque, é que había moitos meses que non te víamos e tal. E claro, ahora que me ven todos os fines de semana, pues é como un pouco de, bueno, sí, outra vez, ven Fran este fin de semana. Pues sí, pues no. É un pouco máis, eres o do montón. Entón hai que parar. Entón, aquí só quedan conversas ata finais de xuño. A finais de xuño acábanse. Temos aí, a finais de xuño, a última conversa de xuño vai ser, de novo, unha réplica da que fixen o 2 de febreiro, o día do meu cumpleanos, que vamos facer unha conversa con lobeiristas, é dicir, coa xente vou publicar directamente a ligazón da conversa para que a xente entre e poida falar por aquí e vamos a ir repasando un pouquiño pois, o que deu de si a tempada, no? Que foi unha tempada longa que arrancou en setembro do ano pasado, é dicir, Xa hilaria, Xa hilaria. a hilaria, aí, a unha conversa a semana non está mal, tampouco, sabes? No, É dicir, está guai. entre fallos Moi e tal, guai. debe de haber este ano igual cerca de 30 e pico, 40 ou así, No, está genial, está brutal. Está brutal. Hai contido. Ti aquí a profa, dinos aquí a profa, cuidado, que temos a profa. Pilar! Grande Pilar. Dinos, Gabi, de ti non esquece ninguén. Aí está, sí, señor. Pilar, a entrevista saiu ben, vale? Saiu ben. Porque é alumna que... xa ti veche ti, sí. xa fixeron. Xa xa fixeron. Sí, xa me fixeron e saiu ben. Eu teño a... Que día tiña eu? Que non me acordo cando me dixo. Espera, teño que mirar aí. O 7. O 7. A mí e agora a xente dicindo entrevista, pero de que entrevista? A mí tocou unha alumna super aplicada, Grazas, tratádeme ben a miña xentiña, sí, home, sí. Sí. Está ben tratada, Pilar. Será ben tratada. Bueno, Gabi, non che como máis tempo, que isto mola moito aquí, pero eu mañá teño que peneirar pola mañá. Queres que che faga outra pregunta destas chachis? Dalle. Teño aquí preguntas super sexudas, podemos facer unha máis, veña. Unha pregunta super sexuda. Crees que eres unha persoa aberta aos cambios? Ahora sí.
E cando foi o punto de inflexión? Pois desde que estou independizado. Ah, carallo. Full. Dende que sabes o que custa levar unha casa, ou? Sí, desde que estou independizado, asumo cambios, salo da miña zona de confort de forma fácil, non lle É que teño unha medo, vez, sabes que pasa coa zona de confort? Eu descubrino cando marchei por primeira vez, cando vin por primeira vez aquí a Madrid no 2014, eu descubrín que unha vez que lle das unha patada en longo á túa zona de confort, que saes dese círculo non que estabas pechado e do que che daba moito medo saír, unha vez que lle das unha patada, xa logo lle das outra, sabes? Diste, sí. Ahora empezas a patadas con todo. pois non trababan. Pois os madrileños non trababan. A ver os de Países Baixos. E debo dicir que cando marchei para Países Baixos eu marchaba cagao perdido, Claro, ese O meu inglés oxidadiño, sabes? É efectivamente. dicir, chegas alí, tes que alquilar unha casa con xente que sí, que falan moi ben inglés, pero que ao final é xente dali falando inglés, non están no seu idioma orixinal, entón Efectivamente. había que poñer orella moito para tal. Pero unha vez dada, sabes? Eu xa logo lle daba outra patada, É sabes? que De seguir, nos, o sea, nós adaptámonos, solo que o rollo é ese medo. Pero pasa Mm. con todo, pasa cambiar de traballo, unha relación incluso. Quizáis un consello bon que se lle debera dar a todo o mundo é atrévete, Así, sabes? lánzate, Atrévete a facelo, sí, sí. porque temos medo a fallar, sempre a fallar, pero Mm. hai que fallar. Se non fallas, No, no, é que o rollo é que se non te atreves non fallas, eso non está falla, claro. Pero efectivamente. Pero tampouco vas a é mellor quedar tranquiliño, sabes? mm, En plan, ai, é que así, estou ben así, e entonces tal, mm. pero estaste perdendo cousas. Eu, por min, é perderse cousas. Hai que fallar, tío. Hai A que ver, fallar. dicímoslle que a faga. Non sei cal é a típica pregunta das charliñas nocturnas. A saber, porque aí había de todo, pero non sei saber. É que lanza a pregunta, que non lle teño medo, pero Lanza a pregunta que a lanzamos aquí, Pódolle facer outra mentras tanto. Cal sería o título? Isto pregunteino en Twitter eu tamén. Cal sería o título da túa autobiografía? la vida es bella. Carallo, que cinéfilo, ¿no? Que cinematográfico o rollo, ¿no? La vida es Ou bella. eso ou Jurassic Park. En Chamaríase serio? tamén. Sí, porque é rollo La jungla de cristal tamén sería guai. Rollo Veña, e acción. unha última mentras Albu Vidal che lanza esa pregunta que xa lanzou, pero non a vamos ler aínda. Unha última. Que persoas che inspiran máis lástima? Que tipo de persoas che dan máis lástima? Pois es que esas non saben disfrutar da vida, do maravillosa que é, das oportunidades que che ofrece o día a día. Sona moi, non, como vea por ellos, chicos, no, pero sí que eu, son unha persona que xa que estou aquí, aproveitar a facer as cousas o máximo posible. E sempre aproveitar o que a mí me apeteza. Quero dicir, sempre fui unha persona de que fixen o que non o que me dou a gana así, no, Mm. pero quero que se me apetece facer isto, fago, aí estamos o tema de independencia. O teso que eu sempre que meus pais nunca me restringiron de nada e sempre foi Ujú. unha velaíña. Pero isto de ter, fago isto, fago outro, tal, pois ahora quero isto, quero fago que me apetece, tío. É esa xente que ao mellor por unha causa A ou unha causa B non pode, que hai cousas que hai factores que a veces que, pois sí que que pena, tío. Que non poido Sí, a ou xente que que non intenta, ¿no? ou Que eso, que bueno, puido xa que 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 puido pode, telo que puido é que telo e renunciou. Sí, é sí. que puido telo, que pode aínda e poderá e non o fai, pois tamén, Por medo, ao mellor, sí, moitas por veces por medo, medo, por por medo, indecisión. por Mm. moito, sí, Antes de lanzarche a pregunta, voulle dar as grazas a Debullador polo seguimento. Vou facer un grande, pouquichiño de anuncio nada máis, olle, non vos vaiades aínda, fagolle a pregunta agora e acabamos con esa pregunta xa. Em,
Vou facer un pequeno anuncio porque isto está tocando o seu fin, xa estamos chegando a xuño. En xuño só quedan conversas e o luns de TEA. Son os dous únicos programas que ides ver na Lobeira Today durante o mes de xuño, porque a Mazá de Eva e o Patiño en Twitch e a Dietista Lobeirista acaban. Xa, de feito, xa acabaron onte, Dietista Lobeirista e a Mazá de Eva, e para martes temos o último Patiño en Twitch, no que falaremos cun membro da Real Academia Galega da Lingua Dios. sobre o galego asturiano. Non falaremos de cousas banais. Falaremos sobre un libro, un dicionario que acaba de sair sobre de galego asturiano, é dicir, do galego que se fala en Asturias. Falaremos con el, terémolo no Patiño en Twitch o martes, e o mércores teremos a Manolo González que, entre todo o que xa dixen, tamén promove o Chanfaina Lab de San Sadurniño, que é un certame non competitivo de curtametraxes en San Sadurniño, no Concello de San Sadurniño, que ten dende Oliver Laxe ou Zarauza ata Fran de Lobeira, facendo curtametraxes aí. Ou rapaces do Concello que tamén fan curtametraxes moi ben tiradas. Entón, podemos falar con Manolo, e o mellor hai algunha historia aí que xurde nesa conversa, porque temos algo pendente. Guai. E nada máis. E o luns, que non dicía, temos o luns de TEA que falaremos nada máis e nada menos, porque o luns de TEA é un programa bastante atípico na Lobeira, falaremos de estas fotos que rulan por aí de xente morta que realmente non é xente morta. Sabes? De este morto está moi vivo, sabes? Xente que hai unha serie de fotos que se fixeron moi famosas hai tempo que dicíanse que eran de xente morta, sabes? Preséntanche a foto en blanco e negro como se fora entón xente morta, non hai xente morta. pero que non é xente morta. Desto que se sacaban as fotos cos cadáveres. Cos mortos e tal, pois non eran mortos, que ao parecer descubreuse hai unha historia aí. Entonces, esa historia vai nos a contar pois a Melody, que é historiadora del arte, vai nos falar disso. De feito, pensaba que o de luns de TEA chamaches. Pensaba que iba a falar do autismo. Non era TEA de trastorno do espectro autista. É TEA de unha TEA destas de dar luz, sabes? Unha antorcha en castelán. Claro, pero no momento na miña cabeza eran as siglas TEA. Mira, vedes como teño automatizada a oposición, chavales? Estás aí a tope coa oposición, sí. Focus. E agora sí vouche lanzar a pregunta de Almu Vidal, que di: Gabi, limpas o cu de pé ou sentado? Antes facía o de pé, ora fago sentado. Algo mudou na túa vida. Foi dende que falache con Jimel, que tamén dicía que o cu se limpaba sentado. Pois a verdade que non. Foi, pero hai veces que ainda o sigo facendo de pé, Depende da presa, non? É que, pero eso se queda ben, Que teño toallitas. Sí, pero das de que se poden tirar ou das que hai que tirar nunha papeleira? No, teño unha bolsiña especial, xa. Bolsita de toallitas de cu. E reciclo. Nós reciclamos. En esta casa se recicla. Moi ben. Sodes eco-friendly. Gabi Gueoito, Gabriel, moitísimas grazas por ter vido ás conversas. Xa tiña que ter sido moito antes, pero tivo que ser aquí. Caracho. As cousas son cando teñen que ser. Eu son dos que di iso, que as cousas pasan cando teñen que pasar. Sí, home, sí. Moitísimas gracias por ter vido as conversas de Lobeira, por darlle caché a este programa que continuará durante todo o mes de xuño e renacerá. Imoslle dar unha voltiga pequena, unha volta pequena, tampouco moito, o mellor cambiamos a luz aquí o neón, cambiamos o color, cambiamos a cor, o setup, sabes? Facémolo máis así, máis multicolor. O mellor, non sei, depende do tempo que teñan verán. E van nacer tamén, aínda que isto debería contalo no último, pero vou non ir avanzando xa, van nacer tamén 2 programas novos na Lobeira para setembro, vale? 2 programazos novos. 2, non un. 2 programas novos deste xeito tamén, pero un non que non vou sair eu e outro no que sí vou sair eu, mas vou estar calado. E a que vai falar é a outra parte. Entón, sí, xa veredes. Ollo aí, durante o verán iremos anunciando. Ollo aí, Isto é crear hype, Nada máis, Gabri, moitísimas grazas, o dito.
eres benvido aquí a Lobeira as veces que queiras. Todos agardamos que volte o grande de grandes, o Twitch en galego, cando poida, cando teña de que falar. Podes explicar oposicións, facerlle o contrapunto a Pablo Rodríguez Vila. Pablo Rodríguez Vila explica como opositar e ti podes dicir a merda que se sinte opositando e non chejando os tempos e non Tirándolle facendo os temas. Tirandolle hate aí a Pablo. Non tirarlle hate, sino complementar e dicir, mima, pero é que preparar 10 temas en un mes, me cago en diola, tal. Nada máis. Bueno. E a vos, dicirvos o que digo sempre, darvos as grazas polo voso tempo, porque sen vos isto non estaría sendo así, Efectivamente. sería diferente, e sabemos o que vale. Os que creamos contido, sobre todo, somos conscientes do que vale o tempo, vale moitísimo o tempo, vale? E moitísimas grazas por ter estado aí, e como digo sempre, agora imos coa despedida canónica, pero non vos vaiades, porque imos facer unha raid. Entón, se hai alguén a quen facerlle a raid, entón, como digo sempre, vémonos noutra e apertas. Chao. E agora imos ver, a ver se hai alguén para facerlle unha raid, que non sei se haberá, supoño que sí. Sí, mira, temos, decides ti, temos a CRT Vega, que eu coido que non lle deberíamos facer raid. Aparte non as acepta, creo. Claro, non sei se as acepta, pero tampouco as fai. Entón, temos a Miguel Fieiro, temos a Mariña e temos a Antón Inowol. Antón Inowol fixemos ya onte. Pois entón descartado. O que menos teña, o que menos espectadores teña. A Mariña. Imos ya facer a Mariña. Pusímonos de raíz con Mariña e dadelle un ouveo forte e un saudiño aí de parte de Fran da Lobeira e de Gabi Guioito. Vamos alá. Bicasos a todos e a todas. Ahora non te me vayas, Non, tranquilo. Pois ímonos de raíz. De asalto, como diría Iago do Recuncho. E estamos de raíz e agora